Abrimos a sesión plenaria do 6 de xuño do 2024. Toda a corporación presente, co primeiro punto de orde do día, o expediente 822/2024 de modificación de dereitos. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos, por 3 votos a favor dos membros do Grupo PSDG-PSOE e BNG e 2 abstencións dos membros do Grupo PP, ditaminou favorablemente a presente proposta de acordo. Primeiro, modificar a base número 57 das bases de execución do orzamento, que recolle as subvencións nominativas e estas quedarían do seguinte xeito. Na 231.48, convenio 2022 a FAPO, Asociación de Familiares Enfermos de Alzheimer, 20.000 euros, facendo un total de 20.000. Na 241.48, convenio Cristian Costolla Castro, 10.000 euros, facendo un total de 10.000. Na 334.48, Banda de Música Municipal de Silleda, 20.000. Banda Recreativa e Cultural de Bandeira, 15.000. Festas gastronómicas. Rosquillas de Abades, Asociación de Veciños a Costa de Abades, 400 euros. Callos en Ansemil, Asociación Cultural Festa dos Callos, 400 euros. Festa do Raxo de Grava, Asociación Sociocultural Coto do Castelo, 400 euros. Paella en Cortegada, Asociación Sociocultural de Cortegada, 400 euros. Castaña en Breixa, Comisión de Festas da Parroquia de Breixa, 400 euros. Festa Gastronómica do Lacón, Asociación do Lacón, 400 euros. Festa do Vacún ao Espeto, Asociación de Veciños Vagalume de Moalde, 400 euros. Na 334.48 fai un total de 37.800, o que fai un total das subvencións nominativas de 67.800. Segundo, este acordo será obxecto de exposición pública durante o prazo de 15 días hábiles, contado a partir da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia para os efectos de examen e presentación das reclamacións. Terceiro, no suposto de que non se presenten reclamacións, considerarase definitivamente aprobada a modificación. Turno de intervencións por o Partido Popular. Bueno, nós nesta modificación, dado que se debe pois a unha modificación dunha das asociacións, non temos nada que decir. Polo bloque. Vamos a votar esta nova proposta de modificación das bases de execución do orzamento para recoller as subvencións nominativas con un importe total de 67.800 euros. Votas a favor? Por lo tanto, cos votos a favor de toda a corporación queda aprobada. O seguinte punto no orden do día, o expediente 97/2024 de bonificación ou exención tributaria, ten a palabra a señora secretaria. Vista a relación de solicitudes presentadas e examinada a documentación que as acompaña, proponse o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, declarar de especial interese ou utilidade pública municipal a cada unha das explotacións agrícolas, gandeiras e forestais solicitantes da bonificación que se atopan relacionadas no anexo ao presente acordo, por concorrer circunstancias tanto sociais como de fomento de emprego no desenvolvemento das súas actividades. Segundo, recoñecer unha bonificación do 95% da parte da cota íntegra no imposto de bens inmobles a cada unha das construccións rústicas indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrícolas, gandeiras ou forestais relacionadas no presente acordo. Terceiro, recoñecer unha bonificación do 50% da parte da cota íntegra no imposto de bens inmobles a cada unha das construccións rústicas indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrícolas, gandeiras ou forestais relacionadas no presente acordo que se atopan dadas de alta na Dirección Xeral do Catastro como unha unidade única, sen separación do uso residencial, vivienda do agropecuario, granxa. Para a votación deste asunto, como non está ditaminado pola Comisión Informativa, pero si dentro do orden do día, precisamos votar por maioría simple se procede ou non procede o debate. Por lo tanto, votos a favor do debate? En contra? Abstencións? Ben, cos votos a favor do Partido Socialista no Goberno, a favor, abstencións conxuntas do Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego. Que non as abstuvistes? A votaxe a favor? Ah, vale. En contra? Pois os votos en contra conxuntos do Bloque do Partido Popular non cabe debate para esta proposta. Maioría simple, seguimos, non? Ben.
Polo tanto, vamos a proceder en todo ese debate. Por maioría simple queda incluída dentro do orden do día. Ten a palabra o Partido Popular. Han votado en contra. Sí, tenemos mayoría simple. No, No la tenemos. Ah, muy bien. Entonces non se pode votar. no, claro. Quedan fora. Decaen todas, totalmente. Ben, pois, para os ciudadanos que nos están escoitando, quedan neste momento sen bonificacións ou exencións tributarias os gandeiros deste Concello polos votos en contra do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. En todo caso, indicar que este Concello, ao largo destes anos, que foi o primeiro Concello de toda Galicia que declarou estratégico o sector agrogandeiro, leva invertido en estes 7 anos 70.000 euros como bonificacións para este sector tan importante para o noso territorio. Os 10.000 euros deste ano quedarán sen poder aplicarse por culpa do voto a favor, en contra desta proposta conxunto do Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular. Seguinte punto do día, o terceiro punto, xa está votado o terceiro punto, expediente 507-2024. Sí, perdón, ten a palabra. No, terminamos a votación. Para aclarar, no digo, porque se está dicindo que se vota en contra da proposición que se fai. Sí, sí. Non se está votando en contra da proposición que se fai, sino que estas cuestións viñan sin determinar na comisión informativa, deuse nos traslado do expediente con día e medio de antelación, non se pudo revisar toda a documentación e, polo tanto, non é que estemos votando en contra estas propostas, simplemente temos que estar votando se inclúen ose ou non, ou se debaten ose ou non na orden do día do pleno. Por lo tanto, no que estamos opoñendo no Partido Popular é que se debatan hoxe, que se nos dé tempo para poder ver toda a documentación, porque, como decimos, non viñeron as comisións informativas e despois, unha vez que se poda revisar a documentación, podese traer ao pleno e aí fixaremos a posición sobre o voto. Creo que a señora secretaria explicoulles a vostedes perfectamente porque non foron ditaminadas este asunto, polo tanto, creo que non cabe este debate. É certo que se vostedes non tiñan ganas de aprobar esta proposta, pois evidentemente utilizaron esta estrategia para facelo, por tanto, eu considero que evidentemente non están de acordo con esta proposta que traíamos ao pleno, senón creo que é a primeira vez durante moitísimos anos que neste Concello se impide o debate dunha proposta que ven ao pleno. Nada máis, seguinte punto. Creo que tamén poderíamos falar, non dar a nosa... Podemos, non, señor secretaria? Ben, aquí non estamos votando en contra, estamos dicindo que as cousas non se fixeron como se tiñan que facer, non foron a comisión informativa e se nos presentaron case ao mesmo tempo que foi publicitado na prensa a día de hoxe. Foi se nos comunicado onte, non se nos tivo en conta e agora mesmo o único que estamos votando é que as cousas non se fan así, que non queremos este debate agora, queremos un pleno que vai á comisión e que se cumplan democráticamente todas as medidas que se teñan que cumplir. Queda moi bonito dirixirse aos veciños agora mesmo e dicirte que estamos votando en contra. Hai que repetilo, non estamos votando en contra. Así que, por favor, faga o favor de non mentirlle aos veciños e poñernos a nos en contra. Reitero o dito, en este momento están impedindo o voto en contra conxunto do Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego de que se debata este asunto en este pleno e, polo tanto, vai a decaer e os veciños deste Concello non terán acceso a estas subvencións, polo menos neste pleno. Seguinte punto do día, expediente número 3, o 507/2024 de contratacións. Polo exposto, proponse o Pleno de Corporación como órgano de contratación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, adxudicar a Excavaciones Midón SL o contrato de obras denominado Mellora da Mobilidade Peonil e Rexeneración Urbana da Avenida Recinto Ferial e da Rúa Arturo Pérez Lázara por importe de 663.617,75 euros, ao que corresponde por IVA a cuantía de 139.359,73 euros, totalizándose a oferta en 802.977,48 euros. O ser a empresa que presentou a oferta económica máis ventaxosa, como consta nos antecedentes deste acordo, comprometéndose a executar as melloras recollidas no prego de cláusulas administrativas relativas a mellora 1, valado de protección frente a risco de caídas, mellora 2, reducir o prazo de execución en 30 días naturais. En consecuencia, o prazo de execución da obra terá a duración de 150 días naturais.
Segundo, dispor o gasto por importe de 802.977,48 euros con cargo a aplicación 151.619/2024-1 do orzamento prorrogado para o exercicio 2024. Terceiro, notificar o presente acordo aos interesados no expediente administrativo, de conformidade co disposto no artigo 155 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público e a Excavaciones Bidón SL, adxudicataria do contrato, indicaráselle que a formalización do contrato terá lugar nun prazo máximo de 15 días. Cuarto, publicar a formalización do contrato no perfil do contratante aloxado na plataforma de contratación do sector público. Ben, vamos a votar entonces por maioría simple de novo se procede o debate tamén sobre este asunto. Non está dictaminado na comisión informativa. Votos a favor? Votos en contra? O sentido do voto antes de votar, entón? Vale, pois explica. Nos tamén nos gustaría explicar o sentido do voto. Ben? Tamén nos gustaría explicar o sentido. Pois adiante. Bueno, pois igual que no punto anterior, non entrando a valorar as consideracións que está facendo a alcaldesa neste punto, o certo é que, como decimos, estamos falando de contratos antes, bueno, neste caso, de cerca de 800.000 euros, e no anterior punto de bonificacións, pois tamén do cuantía moi importante, ao menos que queremos é ter tempo para revisar os expedientes, e o que nos estamos opoñendo é a que se debata neste pleno, non a que se debata, nin nos estamos opoñendo a que se fagan as bonificacións ou a adjudicación deste contrato. Simplemente, desde o Goberno non se fixeron ben as cousas, non se levou a comisión informativa, este grupo non tuvo oportunidade nin tempo para poder ver a documentación do expediente e, polo tanto, entendemos que non podemos entrar a debatir en igualdade de condicións co Goberno. Por lo tanto, o noso sentido vai a ser negativo neste punto, única e exclusivamente, como decimos, porque non se viñeron a determinar as comisións informativas como é obligatorio, pero estamos facendo esta votación antes pois de decidir se estamos a favor ou en contra e, polo tanto, o que solicitamos é que se dé tempo a este grupo para poder analizar a documentación de ambos os dous expedientes para despois traelos a pleno unha vez ditaminados na oportuna comisión informativa. Bloque Nacionalista Galego. Queremos insistir en que se nos comunicou onte que queremos a información con máis tempo, necesitamos tempo para analizala, non se meten cousas no pleno dun día para outro para despois que buscar que votemos a favor sin ter a información e sin mirar ningún tipo de documentación. Non sei se isto se debe a unha xogada por parte daqui do Goberno a que se debe. Non estamos votando en contra de ningún debate, simplemente non queremos neste pleno porque se nos comunicou onte. Hoxe mesmo saiu na prensa, enterámonos ao mesmo tempo que os veciños e temos que tomar unha decisión sobre estes temas que son moi importantes. Entonces, o único que pedimos é eso, que se leve a outro pleno e que se nos dé tempo para analizar todo tipo de documentación, non que se nos meta un día antes. Digo máis, ademais, que non nos parece normal que se lle queira meter aos veciños que nós queremos votar en contra destas dúas medidas. Por favor, faga o favor de rectificar as súas palabras que dixo con anterioridade. Ben, votos a favor da inclusión no orden do día? Votos en contra? Ben, pois tamén me remito de novo aos veciños que nos están escoitando para comunicar que este asunto tamén decae. É un pouco lamentable que decaiga cando é a cuarta vez que traemos esta mesma contratación a este pleno. Este era o último paso que nos quedaba por dar. Eu teño comentado incluso cos voceiros dos grupos políticos nas comisións informativas previas que estábamos pendentes desta contratación. Esta comunicación, esta documentación a tiveron en tempo forma o luns, que foi o día que a empresa adjudicataria remiteu toda a documentación. É falso que se entregara onte e, polo tanto, se o que queren vostedes é celebrar outro pleno dentro de 3 días e cobrar outro pleno máis, pois, por suposto que o faremos, porque esta obra ten que estar feita antes do mes de xaneiro. Lamentable que teñamos que facer outro pleno máis e que teñamos que vir aquí de novo a que vostedes cobren por participar en esta pantomima que está montando hoxe aquí. Queda decaído. Vamos ao seguinte punto, que é da actividade de control, período medio de pago e morosidade, que este sí se facilitou onte a documentación por un erro reconocido e comentado con vostedes pola Secretaría deste Concello, que non se inclueu na orden do día, e, polo tanto, abrimos turno de intervención. Se quere dicir alguna aclaración ao Partido Popular? Por certo, perdón que antes non o dixen e me piden os medios de comunicación e tamén a ciudadanía que diga como resultou o voto, dicir, en este punto anterior. O voto foi a favor do Partido Socialista e en contra tamén conxunta por parte do Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego. En contra da inclusión do debate
das contratacións da obra de PON 2030, que son as obras que se van a facer por diante do colexio público, por diante do pabillón e do campo de fútbol e a baixada da Escola de Música. Algún cuestión referente ao período medio de pago e a morosidade? En relación co período medio de pago e de morosidade, o que estamos vendo é, novamente, sobre todo, pois, bueno, que hai discrepancia nos datos que se nos están aportando. Estamos vendo tamén o que nos preocupa naquelas facturas que están fora do período medio de pago, que cada vez se están incrementando máis aquelas facturas que están fora do período medio de pago, sobre todo aquelas que están pois, xa sin pagar despois do trimestre. Os datos, a verdade, que son cada vez pois, máis alarmantes. Creo que estamos falando de en torno a 300.000 euros que están fora do período medio de pago e que están do plazo legal de pago e fora do trimestre. Non? Por lo tanto, a verdade que nos preocupa esta situación que se está dando en relación cos pagos do Concello e sí que nos gustaría tamén, pois, bueno, pediremos aclaracións a intervención en relación con como se están abonando as facturas que se van presentando por registro, porque estamos vendo que a orden pois, non é exactamente igual que como entran por registro, o cual pois, tampouco entendemos cales son os motivos. Por parte do BNG? Sí, unha primeira aclaración que é curioso que se fale de pantomima cando nos estamos referindo ao pleno e simplemente a que queremos que se cumpra a normativa que fala de que ten que pasar as cousas por comisións. Para falar de cartos hai que ter legitimidade, non? É dicir que nós queremos facer outro pleno por cartos, hai que ter moita cara. Sí, falando do período medio de pago a proveedores... É que é unha cuestión moi curiosa. Bueno, siga, perdón, continúe. Sí, falando do período medio de pago a proveedores, este no primeiro trimestre de 2024 sí que é certo que nos chama a atención que hai un elevado número de pagos, 154, que amontan 113.000 euros que foron pagados fora do prazo legal de pago. Esa cifra que podría ser preocupante, pois vemos que vai a maiores, porque no final do período vemos que a cifra, no final do primeiro trimestre, a cifra de facturas que xa están fora de prazo elevase a 215.000 euros. O que nos preguntamos é se había, como dicían hai unhas semanas, tantos cartos nas contas, que os hai, porque non se pode mentir no saldo das contas. Claro, o que vemos é que é fácil construir saldo nas contas deixando de pagar facturas ou retrasando o seu pago. Están construindo o remanente do final de ano? É curioso que, recibindo esta documentación onte, en este caso sí que eran vostedes entrar a debatir e non queran entrar a debatir en cuestións de calado para este Concello, como as bonificacións e as exencións do IBI, ou tamén a contratación dunha obra tan importante para este Concello. É curioso, por eso falo de pantomima, porque que ustedes reciban esta documentación ontes e que podan vir aquí a debatir sobre isto, pero non podan debatir a documentación que se lles entregou o lunes da obra, ou tamén se lles entregou o lunes o tema das bonificacións, e resulta, a lo menos, un poquinho curioso. Por lo tanto, como esta é unha cuestión de actividade de control, esa está referindo vostedes a cuestión da intervención, creo que esas preguntas que lle fan o interventor non poden facer en sede normal de traballo dos concelleiros. Este interventor xa lle contestou en reiteradas ocasións sobre este período medio de pago, explicoulles como é o sistema de pago, creo que non cabe máis debate. Seguimos o seguinte punto do día, que son a estación de contas das resolucións da alcaldía. Por alusións, un momento, sí. ¿Sí? Veña, pois algo. Mire, bueno, vámonos a conter un pouco, porque realmente que se nos queira achacar ou comparar ou ver este informe, que son realmente 5 follas, que se pode ver o que hai, moi escuetas, evidentemente non ten nada que ver con que podamos analizar toda a documentación das propostas, dos criterios avaliadores das distintas propostas presentadas para o órgano de contratación para poder chegar a unha decisión para, neste caso, pues, para adjudicar un contrato de obra, ¿no? Como decimos, un contrato de obra de cerca de 800.000 euros. Por lo tanto, o que lle roubo é que deixe de facer demagoxia con estas cuestións, porque si tan fácil era, porque non o trouxeron a comisión informativa. Si realmente era algo tan, bueno, que non tiña ningún problema, porque non trouxeron a comisión informativa. Exactamente igual que as bonificacións.
É dicir, non veña a intentar enganar os veciños, non intente poñerse aquí de víctima, porque o que está pasando é simplemente que ustedes non fixeron ben o traballo, que polo que sea non lles dou tempo, porque están ustedes noutras actividades, porque están noutras cousas e non lles dou tempo a facer as cousas. Bueno, pois eso será cuestión súa, pero non é cuestión nosa. Entonces, non enganar os veciños, non é que non tuveramos tempo de ver unhas cousas e outras non, porque nos interesan máis unhas cousas ou outras. É que isto, que tamén se meteu da mesma maneira, estamos falando de 5 follas, Vale? O cual é unha situación totalmente distinta. Por lo tanto, sí que non lle vamos a tolerar que nos veña a decir, porque ustedes sempre, cando lles interesa, ven a decir que isto é para intentar cobrar plenos ou para intentar facerlo. Tal como se isto, a nos non nos levase ningún tempo tampouco revisar a documentación ou estar aquí debatindo distintas cuestións. Eu entendo que usted decideu irse para outro lado, cobrando máis, cada un ten os seus intereses económicos ou non, pero podo assegurar que os intereses dos grupos que estamos na oposición non son precisamente os económicos cando estamos facendo o noso traballo. Por lo tanto, que lle pedimos un pouco de respeto para o noso traballo, ou que lle dimos un pouco de respeto para a xente que estamos conformando a oposición. Por responsabilidade, volvemos a insistir, non é o mismo unha dación de contas que se está dando do período medio de pago de morosidade, a pesar do que se nos estaba dicindo, comprobamos e das explicacións que fomos pedindo co rexistro que estaba pasando con esas facturas e cal era realmente o que estaba pasando, e o que estamos vendo é que se están pagando unhas certificacións de obra moi grandes para intentar cuadrar os días, pero, sin embargo, os pequenos proveedores, que son maioritariamente os proveedores deste Concello, que sirven ao Concello, están tendo moitísimos retrasos no pago. E, polo tanto, os datos que están contidos nesta período medio de pago están nos preocupando porque supoñen unha alteración, e, como ben se decía desde o Bloque Nacionalista Galego, estáse presumindo polas parroquias de que hai 800.000 euros na cuenta, pero despois estamos vendo que está tardando moito máis en pagar, que está pagando fora do período legal de plazo, o sea, fora do que lle marca a lei pagar. Si tantos cartos ten, non entendemos por que non se paga no período legal que lle marca a lei. Por lo tanto, como decimos, deixes usted de demagoxias e, polo tanto, fagan as cousas como teñen que facer, e teña, por suposto, que pediremos as explicacións que entendamos que temos que pedir a intervención, porque, ao final, o noso traballo é o de fiscalizar a labor do Goberno, por moito que a usted lle fastidie. Bloque Nacionalista Galego. Sí, claro, é que non é o mesmo unha obra de 850.000 euros, e o expediente desa obra non son 4 folios, efectivamente. Nosas preguntas desde o BNG non llas facemos ao interventor, facemos llas a vostede, a alcaldesa, a presidenta deste Concello, que é a que ordena os pagos, e está ordenando os pagos fora do prazo de pago legal. Entonces, non evada o debate, responda por que están pagando tarde as facturas, porque teñen a final do primeiro trimestre 230.000 euros fora de prazo xa sin pagar. Ben, vamos a aclarar dúas cousas. É curioso que alguén diga que non lle dá tempo de ler a documentación para pagarlle a bonificación, aplicarlle a bonificación ás granxas, cando o proposto pleno desta corporación é unha folla e o resto son o reparto que temos aquí. Por lo tanto, é bastante curioso. E sobre todo porque di vostede que teño que ter respeto polo seu traballo. Home, desde o luns ben tempo tiveron para revisar esta documentación. E despois, en relación ao proxecto da obra, dicirlle que hai unha cuestión que se chama Lei de Contratos do Estado, que ten uns plazos determinados para que se podan ir tramitando. Esta proposta da obra PON 2030 é a cuarta vez que ven a este pleno. Por lo tanto, toda esta proposta inicial son cuestiones que vostedes xa votaron. Solamente había que debater a contratación final, o último paso. E vostedes tampouco quixeron ver dende o luns. Por lo tanto, eu entendo que dende o luns ata aquí, a verdade é que moitos paus a agua non diron, porque tiñan que telo bastante tempo, tiveron bastante tempo para revisalo. En todo caso, en relación á súa pregunta, eu aquí o que vexo e o que pode ver todo o mundo que quera consultalo é que o período medio de pago trimestral é de 17 días, dentro do marxen legal establecido pola lei. Non hai máis debate. Vamos ao seguinte punto do día, que é a dación de contas das resolucións da alcaldía de 277 a 451. Ten a palabra o Partido Popular. O seguinte punto, número 4. Sí, se queren... Simplemente para aclarar. Como usted está dicindo que o período medio de pago a proveedores é 17 días, é das facturas que pagan. O que non mira é das que non pagan. Das que estamos dicindo que están fora do período legal de plazo. Incluso das que pagaron no propio trimestre, hai algunhas...
estamos no seguinte turno do día que é a dación de contas das resolucións da alcaldía. Nos, en relación ca seguinte dación de contas, non temos nada que decir si anunciamos neste momento que se van a presentar por este grupo dúas mocións a fin de que se poda votar a conveniencia ou non da inclusión e o debate das mismas no orden do día. É curioso tamén que en este pleno no que non nos permiten a nos incluir dúas cuestións tan importantes como para debatir aquí para os cidadáns, que o Partido Popular pretenda que se inclúa no orden do día dúas mocións que presentan tamén a última hora sen que o Goberno nin a oposición do Bloque Nacionalista Galega os coñeza. Moi ben por vostede, un crack en este asunto. Algúnha cuestión en relación ás resolucións por parte do BNG? Sí, as resolucións da alcaldía. Nada máis, vale. Perfecto. O punto número 5, moción do BNG para denunciar os problemas de mantemento do Centro de Saúde de Silleda. Sí, presentamos esta moción un pouco expoñendo os problemas que todos os veciños do Concello de Silleda coñecen sobre o PAC de Silleda, que son bastante evidentes, calquera que se pase por ali pode velos. En concreto, o que reclamamos en Silleda contamos cun centro de saúde público inaugurado en xuño de 2005 que naquel momento foi todo un referente. Hai que decir que aquel centro a día de hoxe presenta moitas deficiencias derivadas principalmente da falta de mantemento e que afectan no seu día a día tanto usuarios como traballadores. Situación que se volve máis preocupante se temos en conta que se trata dun edificio onde se desenvolve unha actividade sanitaria, motivo polo que estas deficiencias poden afectar a saúde pública. A modo de exemplo, observamos filtracións nas fiestras que se atopan mal selladas e provocan que a auga teña que ser recollida mediante cubetas e propias toallas incluso dos sergas. Estas filtracións provocan que a temperatura do centro se vexa afectada, xa que ao non existir un bo illamento tamén se producen filtracións de aires desde o exterior. Ao mesmo tempo, estas filtracións están provocando unha serie de humidades nas paredes que, co paso do tempo, poderían derivar en problemas para a estrutura do edificio, ademais dos máis evidentes problemas que pode supor para a saúde pública que as paredes estean cubertas de mofo, en particular a bebés e persoas con problemas respiratorios. Os usuarios do centro tamén se queixan de que nas salas de agarda do andar inferior a temperatura ambiental é moi baixa. Compre lembrar que en marzo de 2017 o Centro de Saúde foi cedido á Consellería de Sanidade coa asinatura dun convenio entre ambas administracións, en virtude do cal o Servizo Galego de Saúde pasou a asumir os custos integrais de mantemento das instalacións, é dicir, corresponde á Xunta de Galicia efectuar as reparacións que sexan necesarias para que o edificio estea en correcto estado. Vista a situación xeral de falta de mantemento e os problemas derivados das filtracións de auga e aire, o Grupo Municipal do BNG de Silleda presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Manifestar o malestar do Pleno da Corporación co estado xeral de falta de mantemento que se dá no Centro de Saúde de Silleda e que por parte da Consellería de Sanidade do Concello de Silleda se remita a maior brevidade un informe á Consellería informando deste acordo plenario, indicando as deficiencias detectadas no mantemento da instalación, facendo especial fincape nas pingueiras de auga, filtracións de aire e no mofo que cubre algunhas paredes interiores e demandando á Xunta de Galiza que, con carácter urxente, acometa as obras e melloras precisas co fin de que o problema se solucione antes do próximo inverno. En este caso tamén temos que votar por maioría simple si procede o debate, porque non está ditaminado por as comisións informativas, pero sí dentro del día. En este caso, o Partido Socialista vai a justificar o seu voto a favor, porque a nós nos gusta debatir as cousas e creemos que se teñen que debatir e despois votar o que se considere. Pero o debate sí que debe que existir sempre. En este caso, a nós nos impediron debatir por dúas cuestións fundamentais para os veciños de Silleda. O Bloque e o Partido Popular teñen negado a posibilidade de debate de dúas cuestións fundamentais para os veciños e as veciñas de Silleda. Por lo tanto, votas a favor da inclusión no orden do día desta moción? Votos en contra? Unanimidade en este caso para que se poda debatir esta moción que estaba fora do orden do día tamén por non estar ditaminada polas comisións informativas. Sí, solo un inciso que esta moción presentada hai máis dun mes. Pudéchela meter nas comisións hai máis dun mes que entonces tal vez haxa un problema aí. Sí, o que pasa é que tamén lle recordo, señores e señora concelleira do Bloque Nacionalista Galego, que creo que o comentamos
nas comisións informativas que a secretaria falou con vostedes e que lle dixo que houbera problemas ca orden do día deste pleno, mas vostedes preferían montar aquí pois este lío para deixar en evidencia que o Partido Socialista está en minoría, que vostedes fan pinza co Partido Popular. Abrimos turno de debate para o PP. Bueno, insistir unha vez máis que este grupo non se opón a debatir. O que pasa que parece ser que a alcaldesa o que quere é que desbatamos sin ningún tipo de información. A base do debate é que todos os grupos teñan a información correcta para poder debatir e fijar a súa postura. Eso é o único que estamos pedindo. Bueno, non sabemos que a inestabilidade que ten usted ao final fai que estas cousas non as dé aceptado. Ao final, esta é a situación na que estamos. Nós non temos a culpa de que non se pudera facer a tempo a documentación de ir ás comisións informativas, non temos a culpa tampouco de que se convocara o pleno, polo menos, ou a nos chegou a comunicación o lunes ás 6:30 pasadas da tarde, 6:30 pasada da tarde. Volvo a repetir, estamos debatindo unha moción sobre o mantemento do centro de saúde. Se volvemos a falar do mesmo tema unha e outra vez, este pleno se vai facer insufrible. Sí, no, é que é insufrible porque se usted di unha cousa, evidentemente... Volvo a repetir que estamos dentro do moción do BNG para denunciar os problemas de mantemento do centro de saúde de Silleda. Fagamos política con isto, que é o que temos que facer. O mellor a vostede este asunto non lle interese debatir. No, a mí interésame debatir todos, pero se usted fala deste tema, evidentemente terá que deixarme debatir. Estou vendo que a que non lle gusta debatir é a vostede. Vou a repetir que estamos na moción do BNG para denunciar os problemas de mantemento do centro de saúde de Silleda. Limítese vostede a debatir sobre o punto no que estamos. Gracias. Tamén lle rogo a usted que se limite cando se debata a moción, que se limite a moción e non o que fixo, porque senón non lle podo contestar, e só lo fala usted. Con cual, se é un debate aberto, é do que estamos. Parece que é usted a que non lle gusta debatir. Como lle digo, non teño ningún problema con esta moción. Eu hoxe mesmo tuve que acudir ao centro de saúde de Silleda. Por lo tanto, puden comprobar de primeira mão que sí que hai determinadas deficiencias. Evidentemente, se lle compete a Xunta levar a cabo ese mantemento e, por lo tanto, solucionar estas incidencias que se están dando, deben poñerse canto antes en coñecemento da Consellería para que se poda levar a cabo eses traballos e solucionar estas incidencias. Por lo tanto, nós non temos ningún problema en que se faga esta comunicación, que se trasladen as incidencias e que se busque que a reparen o antes posible, sobre todo por os bens dos veciños de Silleda, para que teñan esa instalación no mellor uso posible, sobre todo porque se trata dunha instalación moi sensible para os veciños de Silleda. Por parte do Partido Socialista tampouco temos nada que decir sobre esta moción, estamos de acordo con ela en todos os seus termos, indicar que estas deficiencias xa foron trasladadas ao Consello de Sanidade máis dunha ocasión e tamén indicar que dentro do Goberno temos tamén reclamado ao Consello de Sanidade mellorar non solamente nas infraestructuras, sino tamén nos propios servicios, pedíndolle 2 médicos para o PAC, compartimos con Vila de Cruces e máis un pediatra máis. Nada máis, votos vamos a debatir, a votar. Votos a favor da moción? Votos a favor? Se vota a moción por unanimidade de todos os membros da corporación. Punto número 6, moción do BNG para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei. Ten a palabra? Temos que votar a metela na orden do día. Podes explicar brevemente la moción, si quieres, para ver si procede. Sí, explico o primeiro, como prefirades. Ben, traemos esta moción aquí debido ao problema que está sucedendo con Altri. Xa tuvemos aquí xa neste Concello unha charla fai un par de semanas, efectivamente neste mesmo espazo, donde se lle quixo informar a cidadanía dos problemas e consecuencias que pode traer esta macrofactoría para o Concello de Silleda, que ainda que nos parece que pode quedar un pouco lonxe, pois sí que nos afecta tamén. Gracias tamén á plataforma Silleda Viva, que foi a que levou a cabo toda esta charla informativa. Ben, eu aquí quero expoñer os motivos, informar de que a Xunta do PP máis a empresa portuguesa Altri promoven a construción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei. Este proxecto foi tramitado con enganos, xa que durante máis de 2 anos publicitouse unha factoría circular de fibras téxtiles e, finalmente, soubose que o obxectivo principal vai ser a produción de pasta de celulosa soluble. A afección deste proxecto vai máis alá dos concellos da Contorna, do Río Ulla e da Ría de Arousa. É un proxecto que atenta contra os intereses xerais de Galicia.
Estamos diante dun exemplo de libro de industria de enclave e de espolio colonial dos recursos naturais do noso país, na repetición do modelo de implantación da celulosa de Ence, na ría de Pontevedra. Disponibilidade de solo barato, disponibilidade de eucalipto a grande escala e a prezos baixos, primeira transformación con escaso valor engadido e destino principal a exportación sen peche de ciclos. En realidade, a orixe e implantación deste proxecto ten que ver co moratorio do eucalipto en Portugal e o interese da empresa promotora por dispoñer de grandes cantidades de madeira de eucalipto e entrar no lucrativo mercado da produción e comercialización de pasta de celulosa destinada á produción de fibras téxtiles. Estamos diante dunha actividade industrial nin sostible nin circular, que terá un fortísimo impacto no territorio, no ambiental, no patrimonio cultural, nas actividades socioeconómicas, no río Ulla, na ría de Arousa e no modelo forestal. Terá un impacto territorial e paisaxístico enorme polas dimensións gigantescas da factoría. 366 hectáreas e unha chimenea de 75 metros de altura, que tamén afectará directamente o Camiño de Santiago. Terá un impacto ambiental crítico na zona que foi proposta para a ampliación da Rede Natura 2000, con hábitats e especies de grande valor ambiental. Tamén terá un impacto polas emisións de gases contaminantes, que terán unha incidencia prexudicial na saúde, no uso residencial e na calidade e aproveitamento dos solos. E prevé un consumo de grandes cantidades de auga procedentes do río Ulla e o vertido dun voluminoso caudal de augas sometidas á depuración industrial máis contaminantes, que incidirán negativamente nas calidades da auga, na biodiversidade e na productividade tanto do río Ulla como da ría de Arousa. Seguimos dicindo, vai ter un impacto negativo nas actividades económicas e no emprego na contorna e que non compensan en absoluto os supostos beneficios da actividade industrial, como ben está a publicitar Altri. E condicionará de maneira decisiva a política forestal, incrementando a eucaliptización e afectando os equilibrios, a biodiversidade e as cadeas de valor da industria forestal galega. E a pesar de que se vai levar a cabo noutro concello en Palas de Reis, nós aquí tamén queremos deixar claro como vai chegar a afectar tamén a Silleda. Coa emisión de gases contaminantes, neste caso vai ser o nitróxeno que pode chegar aos concellos da comarca do Deza, no caso de que sopren ventos moi fortes, pero non só é un problema que pode afectar a saúde dos silledenses, senón que tamén terá incidencia na gandeiría. Se temos en conta que Silleda é un concello cunha ampla cabana gandeira, a emisión destes gases provocaría a obrigatoriedade de reducir esta cabana gandeira. E tamén, a parte destas emisións de gases contaminantes, tamén vai afectar no consumo de auga procedente do río Ulla, como posterior vertido de augas depuradas o mesmo, que terá incidencia tanto na calidade da auga como na biodiversidade ou a produtividade deste río. Entón, por todo isto exposto, queremos que se cheguen aquí neste pleno os seguintes acordos. En primeiro lugar, manifestar o rexeitamento ao macrocomplexo industrial contaminante de Altri, porque supón a consolidación dun modelo de dependencia e espolio, o incremento do proceso eucaliptizador e porque terá múltiples afeccións negativas ao conxunto do país, tanto o Concello de Silleda como os concellos veciños, as comarcas veciñas da megafactoría e o río Ulla e a ría de Arousa. En segundo lugar, dirixirse á Xunta de Galiza para que informe negativamente o proxecto e impulse en colaboración coas diferentes administracións e o tecido socioeconómico as seguintes iniciativas: desenvolvemento dun plan para a mellora integral da calidade de auga e da biodiversidade da bacía do río Ulla e para a rexeneración e reactivación productiva da ría de Arousa. O impulso da multifuncionalidade do monte, do desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal e a xeración de emprego de calidade neste sector estratégico de economía galego. E, por último, instar o Goberno municipal a informar dos prazos que haxa de alegacións en cada unha das fases que hai do proxecto e presentar estas en caso de que sexa posible. Ben, o que queremos sí que deixar claro, aparte desta moción, é que queremos que aquí que o propio goberno, o propio concello, a propia alcaldesa, digan claro e deixen claro cal é a súa posición con respecto a Altri, porque claro, non queremos que pase como pasou en Vigo co seu compañeiro Abel Caballero, xa que moitas veces aquí hai que traer a outros concellos como exemplo, que non abstívose no pleno de Vigo coa excusa de que isto non era algo que afectara a súa urbe. Entonces, esperemos que aquí non se diga o mismo e non se diga que non vai afectar o Concello de Silleda. O Partido Popular? Sí, perdón, temos que votar de novo. A inclusión dentro do orden do día, porque tampouco está dictaminada esta moción por a mesma razón que non estaban os puntos anteriores. Vamos a
a votar a favor da inclusión no orden do día, ou o Partido Socialista vai a votar de novo polo debate. Votos a favor? Por unanimidade, vamos a debatir entonces a moción do BNG. Bueno, como usted volve a meter o dedo, pois volvo a contestar. Non é polo mesmo motivo. Estas mocións estaban presentadas e non se debatiron porque antes estábase facendo a cuestión do traballo. Estamos no punto número 6, moción do BNG para mostrar o rexeitamento do pleno. Eu utilicei o meu turno para justificar o meu voto. Estamos no turno de debate. Volve a amosar usted que non quere o debate. Ben, mire, en relación ca moción que se nos trae aquí de Altri, a verdad que, bueno, hai determinadas cousas que realmente, pois, nas que non podemos estar de acordo co que se di na exposición de motivos, non? Por exemplo, di que a Xunta, pois, promove a construción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa, cando non é así, o sea, ao final a Xunta non é promotora desta factoría, e sobre todo pois hai determinadas consideracións que se van vertendo ao largo de todas estas páxinas nas que bueno, eu creo que hai bastante confusión en canto aos datos e é unha confusión pois que temos desde todos os lados, non? Hai que recordar que isto pois foi un proxecto que foi aprobado por todas as forzas políticas no Parlamento Galego antes das eleccións, despois das eleccións autonómicas pois cambiaron a posición de voto, igual que pois vimos como durante a campaña electoral pois determinados grupos como o Bloque Nacionalista Galego, cando antes pois rexeitaba calquer cuestión relacionada pois con unha empresa galega moi importante ou co seu xefe, pois sin embargo despois durante a campaña foron a visitar instalacións e estar da mão deles ou con outras instalacións tamén como Alcoa nas que houve moitísima confrontación. Aquí no Concello temos que recordar pois, outras cuestións, como foi no seu momento a instalación da empacadora, que tamén generou moitísima contestación social, e ao final pois, está instalada e realmente non genera ningún tipo de problema. Eu, a verdade é que en relación cos datos, como decimos, como recibimos datos confusos por moitos lados, o que sí, bueno, pois outro día lendo un artículo de Juan Lema Rodicio, que é un catedrático de Ingeniería Química, membro da Real Academia, que se chamaba Aclarando as aguas de Altri, a verdade é que cos datos que ele aporta desmontaba moito dos datos en relación co tema de consumo da auga, non? Realmente é un experto nesta materia, e o que di, pois, nese artículo, creo que era publicado na Voz de Galicia, decía que o consumo supondría un máximo de 5,3% en meses de estiaje e menos de 2% no resto do ano, non? É dicir, ese consumo realmente o impacto parece que non ten a relevancia que se está intentando dar desde outros sitios, non? Despois di tamén, nese punto segundo, que el nivel ecológico del río non se vería afectado incluso nas condiciones máis extremas, non? E chega a afirmar tamén que se descarta completamente la generación de compuestos organoclorados ou organomercuriales, e por outro lado, los estudios realizados sobre efluentes de plantas como la de Altri indica que tras o adecuado tratamiento non presentan toxicidade apreciable, non? Isto realmente ven a contrarrestar pois, con determinadas informacións que estamos vendo, non sabemos se propias dunha precampaña ou de campaña electoral ahora mesmo cas europeas, nas que incluso pois, abertamente o goberno ou o Bloque Nacionalista Galego está dicindo que todo aquel que non queira Altri o que ten que facer é votar o BNG. Entendemos que é unha utilización dunha instalación na que, ademais, o que se nos pide nesta moción é que se dirixan á Xunta de Galicia para que informe negativamente o proxecto, é dicir, estáse pedindo que se informe un proxecto que, se cumple con todas as normativas, non tería por que informarse negativamente. Ao final, son os técnicos da Xunta, pero non só da Xunta, sino de outros estamentos superiores os que van a facer esa evaluación de impacto ambiental, as que teñen que valorar se realmente o proxecto da empresa cumple ou non cumple con eses requisitos que exige a lei para poder implantarse, e, polo tanto, entendemos que debemos de confiar neses técnicos para que fagan esa evaluación que se ten que facer, que vexan o proxecto con detemento e, sobre todo, pois, que vexan se realmente se cumple ou non, porque o contrario sería simplemente pois, opoñernos aquelo cando nos interese ou cando nos interese sin ter en conta se cumplen ou non cumplen. É dicir, que mañán se se quere instalar un bar debaixo da nosa casa, se non nos interesa, pois vamos a pedir que non se
instale, non? Ou, por exemplo, aquí estamos vendo como se están levando a cabo determinados proxectos moi impulsados desde o grupo de goberno socialista, como unha planta de tratamento de purís, que ao final, evidentemente, tamén vai a ter un impacto e realmente vamos a ver como se está intentando levar a un polígono industrial e realmente estas cuestións, evidentemente toda a instalación genera algún presuicio ou genera alguna incomodidade, pero realmente si cumplen con todos os requisitos legais que lle marca e realmente a normativa europea neste marco é unha normativa moi exixente, entendemos que non se lle pode negar que se instale. De todos modos, xa tamén temos as declaracións da propia empresa que está dicindo que tampouco se van a instalar nun sitio no que non a quere. Bueno, nos entendemos que pode ser un recurso importante sempre e cando se cumpla cas condicións e cos requisitos medioambientais, que para nós é algo fundamental, pero entendemos que pedir que se informe negativamente eu vexo moi complicado que calquer membro da Xunta ou calquer membro de calquer corporación local ou de calquer órgano administrativo se poda dirixir a un técnico para decirlle que informe negativamente un proxecto cando ese técnico o evalúa e ve que é posible. Por que? Porque ese técnico estaría incurrindo en responsabilidades. Por lo tanto, nós o que entendemos é que debe aplicarse ca maior rigurosidade a norma, debe revisarse ca maior rigurosidade para que realmente, se non se cumplen cos requisitos que se nos impoñen para este tipo de instalacións ambientales e de todo tipo, tanto na legislación estatal como na europea, que, por lo tanto, decaiga, e estou seguro que iso é o que vai a pasar se non se cumpre sin necesidade de ter que instar a Xunta de Galicia para que informe negativamente en contra do que podan informar os técnicos. Ben, por parte do Partido Socialista, resulta curioso que podades pensar que estamos a favor do tema de dúdas sobre Altri. Este Concello aprobou o 5 de abril de 2024, fomos o primeiro Concello de Galicia, unha declaración institucional de todas as forzas políticas a favor dos dereitos do río Ulla e dos compromisos coa comunidade ribeirá, falando xa do que nos veía encima. E asumimos un compromiso xa para cuestións como estas. Evidentemente, aquí poñía moi claramente que poñía dereito á reparación e restitución fronte a calquera dano, pasado, presente ou futuro, que teña sido causado pola acción ou omisión humana e que vulnere os dereitos establecidos nesta declaración. Por lo tanto, me sorprende moito que vostedes crean que nós estamos a favor de Altri, como me sorprende tamén moitísimo que alguén que apoia esta declaración institucional ou se faga unha intervención como a que fixo o vocero do Partido Popular. Así que, evidentemente, temos moi claro cal é o noso voto, nos vimos a votar a favor desta moción, non temos ningún tipo de dúbida, ni a generen vostedes, salvo que crean generala porque estamos en período electoral, como dixo Ignacio. Non temos ningunha dúbida que non queremos a Altri en este territorio. Alguna cosa máis por parte do bloque propoñente da moción? Bueno, referirme ao portavoz do Partido Popular cando fala de que o proxecto foi aprobado por todas as forzas políticas. O primeiro proxecto non era unha macrocelulosa, era un tratamento de fibras textís. Entonces, claro, imagínome que copiar o discurso de Rueda repetido moitas veces igual se convirte en verdad. Dicía que non eran promotores a Xunta de Galicia deste proxecto. Promotores igual sí, igual non son, pero claro, temos que ver que a exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato, fixo unha porta xiratoria para Grinalia. Ao mesmo tempo, o propio presidente da Xunta dixo que se non lle chegaban as subvencións de Europa a Altri para formar a celulosa, pois que apagaríamos todos os galegos e galegas 250.000 euros que el poñería do seu bolsillo. Do seu bolsillo non son do bolsillo de todos. Se eso non é promovela, pois xa me dirá vostede o que é. E claro, nós tamén miramos moitos artículos e vemos, estuvemos aquí, escoitamos aquí a persoas, estuveches ti tamén aquí mismo, entonces é bastante preocupante o tema ambiental e tamén o tema que afecta a Silleda cos gases de nitróxeno que poden afectar moito a cabana gandeira. Silleda, recordollo, é un concello moi importante no sector agrogandeiro. Entonces creo que xa principalmente, só por ese aspecto, creemos que isto hai que paralo. E despois referirnos a que sí, aquí foi aprobado, acaba de dicir a alcaldesa, que fixamos aquí unha aclaración institucional, poñéndonos, en ningún momento se nombrou a Altri.
en ningún momento. Entón, claro, dice que a boca pequena que ahora están a favor, pero naquel momento non se dicía, sabes, non se nombraba a Altri. Entonces, claro, queda moi bonito agora dicir sí, sí. Pois a min agora non me queda ninguna duda que están en contra de Altri. Moi ben, agradezo yo. Se temos que presumir aquí de quen está máis en contra de Altri, podémoslo facer. Vostede di aquí que veo aquí a ter conversación ou a charlas e demais. Eu recordolle, ou dígolle, que a mellor non o conoce, que eu tamén tive unha ocasión de participar e recibir no propio Congreso dos Diputados a plataforma de Altri para escoitar as súas demandas e ali mesmo a elas lles dicen con claridade cal era a posición do Concello de Silleda. Por lo tanto, non falo ca boca pequena, ni nada, teño a boca moi grande, que me deu Dios esta boca tan grande e dixen dende o minuto 1 non a Altri. Vostede pode ler como queira as miñas verbas. Eu hoxe leía un titular de prensa que a verdade que a min non me gustou moito. Saben vostedes perfectamente a que me refiro. Utilizar este tipo de cousas non é bonito. Non é bonito. Vamos a proceder a votación, menos que o Partido Popular quere facer, sí, veña. Bueno, en relación co proxecto, eu creo que o proxecto iba planteado exactamente desde o principio e non houve ninguna variación, simplemente é unha planta de fibras textís. Sin embargo, non hai mercado agora mesmo que absuma toda a produción que teñen plantexada de fibras textís. En principio, polo que din os expertos, a produción de fibras textís é bastante máis rentable que a de pasta de celulosa e, polo tanto, en canto haxa máis mercado para as fibras textís, incrementarás a produción de fibras textís e irá decaendo a de pasta de celulosa por un simple criterio empresarial e de maximizar os rendimentos da fábrica, non? Usted dinos que realmente estos son os intereses do Partido Popular ou non. O presidente autonómico manifestouse porque entende que é un proxecto importante para a zona, que vai a xerar empleo, que ao final supón tamén unha maneira de dinamizar toda a zona, e vemos como hai outros proxectos similares noutras zonas, como pode ser na zona das Pontes, na que se está reclamando esas novas industrias a través de ENCE e de outras plataformas que se queren implantar. Nos entendemos que isto pode ser unha cuestión má, pero como ben di tamén, estamos totalmente tranquilos en relación ca cabana gandeira, é dicir, desde a Xunta non se vai acabar ca explotación gandeira, ni a Xunta está en contra dos gandeiros, ni moito menos, entendemos que son compatibles as dúas actividades, pero en todo caso hai unha prevalencia dunhas actividades sobre outras, non? E despois, chámanos a atención a postura da alcaldesa, non? Que di que lle trasladou a xente de Altri a postura do Concello de Silleda no Congreso dos Diputados. Se mañán hai alguén que lle di no Congreso dos Diputados que ten que votar a favor de Altri, pois veremos cal é o sentido do voto, porque ao final vemos realmente que estas empresas que se di que son moi contaminantes, que realmente teñen un impacto nas súas emisións, que teñen un impacto sobre a auga e sobre os nosos ríos, vimos como en período electoral autonómico desde o Partido Socialista se estaba abogando por crear unha central leiteira ou unha macrocentral leiteira no Concello de Silleda. Debe ser que esas macrocentrais non consumen agua, que esas macrocentrais tampouco realizan verquidos, cando son precisamente empresas que necesitan unha gran cantidad de agua, que tampouco teñen ningún tipo de emisións. Entonces, supoño que ahora mismo tamén a alcaldesa enmendará a plana ao anterior alcalde e dirá que está en contra tamén dese tipo de fábricas que son, ao final, tamén son contaminantes, non? Ou, como decíamos antes, nos referíamos á planta de tratamento de Purís, que tamén tratan con residuos que se van a instalar ou que se pretenden instalar nun polígono industrial. Supoño que tamén a alcaldesa lle enmendará a plana a algún dos seus concelleiros e dirá que non está en contra. Pero, bueno, como sabemos que sempre no Partido Socialista se pode cambiar de opinión e que sempre o sentido do voto depende en función de quen impoña ese sentido, tampouco nos sorprendería que se nos diga hoxe unha cousa en relación con Altri e mañán outra con calquer outra factoría que poda ter os meus presuicios ou máis cercanos frente aos veciños de Silleda. Ben, antes de proceder á votación, tedes alguna cousa máis que decir, non? Eu digolle unha frase ao voceiro do Partido Popular, pero digo para que aprenda que o contaminante
é non tratar os purines, pero bueno, vamos a seguir adiante. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Vamos á seguinte moción, que é a moción sobre seguridade viaria nas rúas Trasdeza e Barrio do Campo do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o... Ben, vimos de presentar a terceira e última moción. Esta moción é con respecto á seguridade viaria nas rúas de Trasdeza e Barrio do Campo. Como ben saben todo o mundo, na Nacional 525, o seu paso polo casco urbano de Silleda, pois soporta un intenso tráfico de vehículos que en moitos casos pois non respetan a velocidade permitida nin ceden o paso aos peóns no semáforo que hai habilitado. Nos pasos donde non hai semáforo habilitado, perdoade. Así, mentres no treito entre semáforos se respecta, fora desta velocidade incrementase de xeito temerario en ambas direccións. E, ademais, non se respeta a preferencia dos peóns nin dos pasos habilitados no barrio de Campo, como nos pasos situados na saída da vila en dirección a Santiago. Este problema de exceso de velocidade vese agravado pola escasa iluminación pública nocturna de todos os pasos, problemas especialmente relevantes no período de inverno, con menor horas de luz. Nos últimos días nos vimos de recibir diversas queixas dos veciños e veciñas que nos las trasladaron para que nós podamos traer aquí, que é o pleno, que decido, que soluciona os problemas da xente, recordamos, alertando de que xa se tiñan producido incidentes, como o atropelo de algún can ou incluso outros incidentes que poideron rematar en accidentes moito máis graves. Así mesmo, a veciñanza tamén nos trasladou a necesidade de mellorar a iluminación das marquesinas dos autobuses e da súa contorna, porque coa chegada de certos buses en horarios sen luz natural, como pode ser o bus do Chus que vai ao hospital, resulta complicado ver se hai persoas esperando e viceversa. Neste sentido, compre lembrar a importancia que ten a boa iluminación nocturna, non só a efectos de seguridade viaria, senón desde unha perspectiva de políticas de igualdade, tal e como plantexa o Plan de Igualdade deste Concello. Outro punto conflictivo atopámolo no cruce da rúa Barrio do Campo, coa pista que vai ao lugar de Mourelos, onde a beirarrúa ten unha altura sobre o asfalto de ata 18 centímetros, co agravante de que o firme da estrada non é uniforme. Neste punto, houbo xa varios accidentes, o máis recente o pasado mes de febreiro, que tivo como consecuencia a rotura de fibras por parte dunha veciña. Esta mesma veciña, según nos conta, presentou xa un escrito no rexistro municipal, ou se non o presentou, veu aquí a preguntar como se podería facer, dando conta do accidente e do problema para a seguridade viaria desta beirarrúa. Entón, por todo isto que acabo de expoñer, queremos chegar aos seguintes acordos. Reclamar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible para que de xeito urxente acometa a mellora da seguridade viaria no treito urbano da Nacional 525 ao seu paso pola vila de Silleda, con actuacións tendentes a diminuir de maneira efectiva a velocidade de circulacións nas saídas da vila en ambas direccións e a mellorar a sinalización dos pasos de peóns que non contan cun semáforo habilitado. En segundo lugar, reclamar a Administración que corresponda, segundo informa a Secretaría, a que realiza a maior brevidade as obras precisas para rebaixar a altura da beirarrúa a ambos lados do paso de peóns que se atopa no cruce da rúa Barrio do Campo co camiño ao lugar de Mourelos. E, por último, reclamar a Administración que corresponda, segundo informe a Secretaría, a mellora da iluminación dentro das marquesinas de bus situadas no casco urbano e sobre os pasos de peóns. Turno do Partido Popular? Ai, non, perdón, outra vez. É que se me olvida, porque temos que volver a votar a inclusión no orden do día desta moción por non estar dictaminada na Comisión Informativa por os mesmos motivos que os puntos anteriores. Votos a favor da inclusión? Toda a Corporación por unanimidade vota a inclusión deste punto na orden do día a pesar de non estar dictaminado. Turno de debate para o Partido Popular? Sí, bueno, en relación con este tema é algo que xa se discutou varias veces, que se falou da posibilidade de establecer lombos de burro nas entradas, precisamente porque hai dos pasos de peos que son moi perigosos.
Si pediríamos tamén, aparte do que se solicita na moción do Bloque Nacionalista Galego, que se revise o estado das marquesinas que hai ao largo da Nacional 525 por todo o noso concello, dado que hai algunhas que están en moi mal estado, e, polo tanto, pois, estamos de acordo con que se adopten esas medidas, que se adopten as medidas correctoras e que se adopten canto antes, polo ben e pola seguridade dos vecinos de Sida. Ben, por parte do Partido Socialista, indicarlles, como xa lle dixemos na prensa, xusto despois de que vostedes anunciaran esta moción sen nos conocela nos medios de comunicación, está xa contratado polo Ministerio de Fomento 8,7 millóns de euros en contrato de mantenimiento do sector número 1 da provincia, a través do Centro de Conservación de Astrada, que abarca as comarcas de Arousa e Cazatabeiros, Terra de Montes, que vai a incluir a práctica totalidade dos asuntos que están recollidos en esta moción. É a primeira vez que un goberno no Estado, na historia da democracia, que invirta máis en conservación e mantenimento que en obra nova. Por lo tanto, vamos a votar a favor, ainda así, porque realmente non nos importa reclamarlle a quen sea cuestións que beneficien os veciños e veciñas deste pobo, pero recórdolle que como concelleiros deberían vostedes saber, porque existe unha lei de contratos que tamén fai que a veces se retrasen os procedimentos, como pasou no punto do POM 2030, que a través desa lei de contratos se contratou con Ferrovial toda a instalación de iluminado público novo en todo o concello e que nas melloras recollidas en ese contrato que teñen que executaras a partir do mes de outubro, están previstos melloras de iluminación nos pasos de peatóns de Mobles Troitiño, do restaurante O Camiño, do Centro de Fotografía Bacaloura, da Clínica de Fisioterapia que está onde as casas de campo e o paso de cebra de Casas Novas. O que sí, lles invito aos concelleiros do Bloque Nacionalista Galego que como estas son as cuestións que nos lle reclamamos en repetidas ocasións, tanto a Unidade de Carreteras de Pontevedra do Estado como a Unidade de Carreteras do Estado na Coruña, e de feito estivemos incluso personalmente co subdelegado e cos jefes territoriais de carreteras de ambas, tanto de Galicia como de Pontevedra, que se queren, nos tamén nos ofrecemos a entregarlles a vostedes todas as reclamacións que lle temos feito a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra para a conservación e mantemento das estradas tanto provinciais como autonómicas. Podemos pasar os innumerables requerimentos que temos preparados, os teño todos aquí, para que estas estradas sexan mantidas ben, máis que nada porque é curioso que se queixen da seguridade viaria dunha carretera nacional, pero se esquezan tamén de dunha carretera autonómica que está circulando tamén por vías urbanas, como pode ser a carretera de Bandeira Vila de Cruces, a carretera Silla de Vila de Cruces, a carretera de Silleda Laro, a carretera de Laro Folgoso, ou todas as provinciales. Así que invítolles a que fagan un traballo completo e que recollan nosas propostas para plasmalas tamén nunha moción para o vindeiro pleno. Tamén as votaremos a favor. Porque me gustaría terminar solamente unha cousiña, un dato máis que tiña aquí para dárvolo, pero as carreteras máis peligrosas, eu teño os datos de carreteras son as estadísticas da provincia, demuestran que un 60% dos accidentes e das vítimas mortais se producen en carreteras autonómicas, o 30% en carreteras estatais e un torno un 10% restante nas locales. Eu espero que estes 8,7 millóns que van a invertir nas carreteras nacionais en esta troma, en este sector número 1, se van para mellorar a seguridade viaria en toda a Nacional 525, incluída tamén a zona de Taboada, incluída tamén a zona de Lamela e todo o término municipal. Alguna cuestión máis? Bueno, vemos novamente como a alcaldesa se desvía do tema, pero como a alcaldesa pode desviarse e nós non te podemos contestar, non? Pero, bueno, agradecemos de todos modos que reconozca o deficitario estado no que tiña a Diputación de Pontevedra a conservación das estradas mentras ela era asesora da presidenta, non? E que, polo tanto, pois agora, neste primeiro ano de mandato, a verdad que sabemos que a Diputación teñe moitísimo traballo para poder facer ese mantemento que non se viña facendo ca anterior Diputación de Pontevedra, e, polo tanto, sabemos que o van a ter en conta e que están mirando para poder facelo canto antes. É evidente que se está gastando máis en conservación que en obra nova, porque realmente o abandono que houbo das estradas xerais durante os últimos anos e que está vendo durante os últimos anos, só hai que circular por calquera delas, tanto a 640 como a 525, como calquera das que temos aquí ao redor, como para as autoestradas ou autovías nacionais, para comprender
a falta de mantemento que se tivo sobre esas autovías, sobre esas estradas, e que ahora fai que realmente sea preciso gastar todo aquilo que non se gastou durante estes anos e que non se podan dedicar a novas inversións. A verdade que se recoñece moito por parte da alcaldesa, supoño que o trasladará tamén no Congreso dos Diputados e que terá o seu reflexo nas seguintes intervencións. Nos, como decimos, e como decía ao principio da miña primeira intervención, eu creo que todos levamos moitos anos, cando digo moitos anos estamos falando de máis de 4 e de 6 anos pedindo unha solución para esa entrada e para os pasos de peós que hai, sobre todo na entrada de Silleda en sentido Ourense e tamén para a zona de Barrio do Campo, porque son realmente zonas moi peligrosas, todo no inverno, no que a velocidade dos vehículos, incluso algunha intersección que hai cercana, complica moitísimo cos camións e cos coches que están aparcados a visibilidade, non? A parte dunha salida como a que ven da pista de Toiriz, bastante complicada. Por lo tanto, como decimos, nos entendemos que levamos moitísimos anos, seguimos escoitando palabras, pero creo que esta moción é aceitada no sentido de volver a facer ese requerimento para ver se a base de facer requerimentos finalmente hai algunha actuación nese sentido e evidentemente, igual que fixemos no primeiro punto co centro de saúde, se hai algunha deficiencia en algunha outra estrada de calquera outra administración, tamén apoiaremos que se requira para que se subsaren as deficiencias que haxa en calquera estrada do noso concello. Eu quixera aclarar, por alusións ao que dixo o voceiro do Partido Popular, as reclamacións que se lle fan ás administracións públicas poden ser porque está mal o H, porque están sucias as estradas, porque as marquesinas están mal, e de verdade que temos feitas moitas. E a Diputación de Pontevedra vou dicir unha cousa. As reclamacións que se lle fixon foron 3. A primeira delas que nos limpara adecuadamente as carreteras vellas da zona de Fiestras, está feito o día de hoxe, porque ese tramo de carreteras o facían todos os anos, este ano non o fixeran, e agradezo a Diputación. Pedimos tamén que foran a cortar unhos pinos que estaban na carretera cerca da zona de Sila, por ali, e foron tamén a cortalos. É dicir, que estou falando de cuestións que nos lle requerimos a administracións que moitas delas nos van contestando. Por lo tanto, me fai moita gracia que despois de ter invertido nas sobras provinciales máis cartos que nunca veña vostede aquí a cuestionalo. E segunda cuestión, este goberno, evidentemente, eu me vou a dirigir a todas as administracións nas que poda conseguir beneficios para este povo. A todas, con independencia do cor que sea. E voulle dicir unha cousa máis. Eu non sei se vostede é conocedor de que a conservación media dun pavimento é de 15 anos. Non sei se o sabe, pero é a conservación media dun pavimento. Así que aquí estamos, como sempre, gestionando a herencia do que nos deixou o señor Rajoy e a señora Ana Pastor coa súa mala praxis de querer facer máis obras novas para ganar votos e non dedicar ni un duro ao mantemento das entradas nacionais. E isto é o que temos. Así que, sen moito máis, pido a vostede, que xa que ten tan boa relación ca Xunta de Galicia, que se dirija tamén á Xunta de Galicia para que vexa o estado de conservación das marquesiñas que están na carretera de Silleda Laro e que vayan de vez en cando por ali a limpalas un poquinho, porque a verdade é que as fervas de esa acera casi comen os veciños e as veciñas. Está aquí reclamado, sigo esperando. Aínda que sí, e teño que decir que a verdade é que tanto co vigilante de Fomento como co vigilante da Diputación como co vigilante das estradas autonómicas temos unha fantástica relación e sempre que os chamamos, sempre os atenden e resolven de maneira inmediata todas aquelas cuestións que son de resolución inmediata e non precisan de presuposto. Por lo tanto, creo que a miña obligación como alcaldesa reclamar a quen teño que reclamar e será a todas as administracións por riba de cores políticas, aunque a vostede a veces se lle olvide de que para quen goberna, si para o PP ou para os veciños e veciñas de Silleda. Alguna cuestión máis para aclarar? Sí. Nada, que estamos de acordo en que non está solamente as nacionales mal, tamén están o resto, pero é curioso que ahora mismo nos reclama a nós que fagamos máis traballo, que cando facemos un traballo e o levamos como esta moción, sae na prensa dicindo que temos que ter máis rigor, que temos que coñecer absolutamente todo. Aclare, se quere que traballemos ou non quere que traballemos, ou quere que traballemos máis, porque podemos traballar máis, non hai problema ningún. Pero claro,
aclares un pouquiño, porque, non sei, se o que facemos o facemos mal, pero quere que fagamos máis. Non sei, non entendo moi ben. Pero o que sí, estamos todos de acordo, hai que reclamar a todas as administracións, pero recordámoslle que as aceras son responsabilidade do Concello. Entón, o único que lle pedimos é que, por o momento, o que recaiga na responsabilidade do Concello o leva a cabo. Eso sí, é o que lle pedimos, xa que iso é o que é da súa competencia. Moi ben, eu non sei se vostede comprende o que é o término ironía. Vale? Vostede pode, se quere, entendelo como queira. E o que me refiro é que non teño ningún tipo de problema, que igual que fixo con esta moción, de presentar cousas que xa están contratadas por este Concello para presentar unha moción, eu se quere, lle facilito toda a información que temos do resto das institucións para que faga o mismo. É dicir, pode vostede tamén volver a copiar todo o que facemos nós para despois presentalo como unha moción e facer vostedes que traballan moito. Estou recollendo, é que non sei se vostedes están vendo en este momento que temos unha cuadrilla por todo o Concello traballando na mellora das aceras, verdad? Están vendo vostedes, aproveito para dicirle aos cidadáns que nos están vendo que estamos en este momento reparando as aceras da zona do parque, que temos feito a reparación da calle San Isidro, que temos feito moitas reparacións e que seguiremos facendo nelas. E todo chegará. Pero non porque nos pidan unha moción que reparemos as aceras, que eu agradezo, como cidadáns e tamén como concelleiros que nos lo reclamen aquí, vamos a apurar máis para facelas e porque temos un calendario tamén preparado para este tipo de reparacións. Ainda que vostedes tamén pensen que non. Votas a favor da moción? Moi ben. Votase por unanimidade esta proposta que presenta o Bloque Nacionalista Galego en relación á seguridade viaria nas rúas Trasdeza e Barrio do Campo. E abro o turno para que o Partido Popular presente agora dúas mocións fora do orden do día que tampouco foron dictaminadas pola Comisión Informativa, pero que neste caso están fora do orden do día. Parece ser que o Partido Popular non tivo tempo de revisar un expediente para bonificar os gandeiros e as gandeiras deste pobo, tampouco tivo tempo para revisar o expediente da obra do PON 2030, que ambos os dous lle foron entregados nuns, pero, de feito, un tempo dende o luns ata aquí, porque na Comisión Informativa tampouco dixo nada, de preparar dúas mocións que esperemos que non sexan partidistas e que sexan polo ben dos cidadáns deste pobo. Sí, bueno, nos tamén lamentamos que realmente pois tampouco tuveran ustedes tempo de preparar eses expedientes a tempo de leválos ás comisións informativas, pero bueno, é que a veces as cousas surden como surden e non hai outra. De todos modos, recollo guante da súa incapacidade de xestionar as súas peticións ante a Xunta e non se preocupe que trasladarei esas cuestións a que usted ten que estar máis ocupada noutras cousas se quere lle deixo copiado que nos reclamamos para que tamén poda trasladar vostede, conselleiro. Entonces, nada. Bueno, a primeira das mocións que proponemos, unha proposta de moción do Goberno municipal, do Grupo Municipal Popular de Silleda para mellorar a accesibilidade nos espazos públicos do Concello de Silleda. Non sei se queren que a lea ahora toda ou se prefieren votar antes a inclusión. Básicamente o que determina esta urxencia ou esta necesidade é porque vemos que nas últimas actuacións que se estiveron facendo no Concello seguimos na mesma tónica, a pesar de que dende o ano 2018 se presentou por parte de Cogami un dossier bastante extenso con as deficiencias que había nos dos cascos do noso Concello, e a exposición de motivos o que decimos é que a mellorar as condicións de mobilidade dos peóns nas nosas vilas e parroquias en aplicación dos principios de autonomía individual, non discriminación, accesibilidade universal. É que temos un problema de audición, non sei se o micrófono, pero non me costa traballo entender. É que eu creo que se o ten usted conectado todo o tempo, reverbera. Non sei. Estamos dicindo que... A copia do documento, verdad? No, normalmente as mocións que se traen no pleno fanse de viva voz, entonces... Esa, pero é unha moción que, polo que vexo, vai a ser extensa, ou é unha moción curta? Son unha carilla media. Pois, veña, proceda a lela. Sí. Unha carilla media o que costa ler, non? Me parece. Perdón? No, perdón. Que digo que unha carilla media en escribir tardase moito máis que en ler unha carilla que tarda a bonificación. Bueno, eso depende, pois, da práctica que teña cada unha hora de escribir. Eu supoño que hai a xente a que lle leva moito tempo escribir carilla media, a outra xente que traballamos normalmente nestas cuestións, pois non nos leva tanto tempo, pero bueno. Tamén hai xente que tardamos moito menos tempo en ler unha carilla media que xente en escribir unha media. Nas limitacións de cada un e no tempo que invirte cada un para facer que, pois tampouco me
tampouco me meto. Xa digo, non é tampouco... A mí non me costa moito escribir, non se preocupe por eso, non sufra. De todos modos, se usted ten alguna dificultad... Por favor, limítese a presentar a moción, que ya bastante tempo estamos aquí. Sí, pero claro, que vamos a ver, se usted quere falar e soltar esas historias, pois, oiga, ou se contén, que o mellor non se dá contido, ou se non, pois tamén nos deixe falar o resto, non? Como decíamos, a mellorar as condicións de mobilidade dos peóns nas nosas vilas e parroquias en aplicación dos principios de autonomía individual, non discriminación, accesibilidade universal e diseño universal, tomando especialmente en consideración as necesidades das persoas con discapacidade, así como as que precisan medidas de reforzo, é un dos eixos fundamentais para que todos os veciños podan circular por as nosas rúas, pero tamén para que podan acceder aos distintos espazos públicos. Traballar dentro do Concello a prol de eliminar as barreiras arquitectónicas que limitan a vida dos veciños que teñen problemas de mobilidade non é unha prioridade, senón que é unha obriga para que todos os veciños do noso Concello podan desenrolar a súa vida de forma plena e en igualdade de condicións. Como decíamos, a pesar dos esforzos feitos dende asociacións como Cogami, que xa no ano 2018 presentou no Concello un extenso informe no que se analizaban as deficiencias que atopaban nos dous cascos urbanos nesta materia e que limitaban a deambulación das persoas con mobilidade reducida, o certo é que dito informe caeu en saco roto. De nada valeu tampouco a reunión da que se fixo eco a prensa no ano 2020 entre a Asociación Cogami e o Concello, xa que novamente os compromisos adquiridos polo Executivo Municipal do PSOE volveron a quedar en papel mollado e vemos como actualmente se seguen mantendo os mesmos problemas ante a pasividade do Goberno municipal. Ata o de agora non se acometeu dentro do Concello un plan integral para solucionar esta problemática, limitándose as actuacións que se fixeron en Silleda neste eido ás obras financiadas por outras administracións nas que a incorporación e adecuación dos proxectos presentados ás distintas ordes de subvencións xa impoñen na súa execución a obriga de que se cumpran coas exigencias marcadas en materia de accesibilidade na legislación vigente. Enseguida non podemos seguir mirando para outro lado nesta cuestión, polo que é preciso que dentro do Concello se acometan as actuacións correctoras pertinentes para que tanto as nosas rúas como os distintos espazos públicos do noso Concello se adecúen o antes posible a esta normativa a fin de lograr os obxectivos marcados na legislación para a plena integración das persoas con mobilidade reducida. Por todo iso, dentro do Partido Popular, entendemos que resulta imprescindible adoptar un compromiso firme por parte da Administración local, realizando para elo un plan de acción inmediata con calendario claro e coa dotación orzamentaria precisa para poder desenrolarlo no prazo máis breve posible de tempo. E por todo iso, o Grupo do Partido Popular do Concello de Silleda presentamos a seguinte proposta de acordos. A primeira é realizar unha avaliación detallada de todos os puntos nos que é preciso realizar actuacións correctoras de acordo coa legislación vicente nas rúas, parques e demais espacios públicos do noso Concello nun prazo improrrogable de 3 meses dende a adopción do presente acordo. O segundo, realizar unha avaliación tamén detallada de todos os puntos nos que é preciso realizar actuacións correctoras de acordo coa legislación vicente nos locais sociais e demais instalacións públicas existentes nas nosas parroquias do rural. Terceiro, que unha vez realizadas as anteriores avaliacións polo Concello, se proceda no prazo improrrogable de 2 meses a orzamentar as partidas que correspondan como resultado dos anteditos estudos e procederase a habilitar a partida económica precisa a fin de poder levar a cabo a execución dos traballos. E cuarto, levar a cabo toda a tramitación administrativa precisa para que ao longo do ano 2025, que entendemos que é un prazo razonable despois de todos estes traballos previos que hai que facer, se executen as medidas correctoras presupostadas que se puseran de manifesto tras os estudos e avaliación levadas a cabo. Por parte do Bloque Nacionalista Galego. Debatimos sobre xa ou votamos? É para ter claro que facemos. O que pasa que, bueno, volemos a votar outra vez, efectivamente. Vamos a... Esta vez necesitamos maioría absoluta para incluir a moción a debate. Nós xa volvemos a anunciar que a nos gusta nos debatir e, por lo tanto, votaremos a favor desta inclusión no orden do día de un asunto que ni sequera está dictaminado na Comisión Informativa e incluído na orden do día. ¿Qué? E nos demos ni sequera en papel, evidentemente. Que ni sequera nos deron tempo de revisar estas cuestiones a pesar de que xa fai bastante tempo que o sacaron nos medios de comunicación. Votos a favor da inclusión no orden do día e o debate? Ben, Bloque Nacionalista Galego? Sí, eu un primeiro inciso, porque levas repetindo todo o pleno que nos explica a secretaria ou que nos fa un informe se as mocións pasan por comisión, porque eu creo que non. As mocións vamos sempre que votar se se debaten ou non en pleno. Non pasan previamente por comisión, porque senón as mocións que xa trouxemos a fai un mes deberían ter pasado por comisión. Dito ese inciso, que xa nos aclararedes. Nos, sobre este tema, sobre o debate de fondo polo que acabamos de escoitar, estamos plenamente de acordo.
É un tema que vai enlazado con algunhas das propostas, das peticións que vimos facendo, de melloras de arranxos de beirarrúas, de rebaixes de beirarrúas, de entronques con rúas, de mellora da sinalización, de mellora da iluminación. De feito, quero recordar que en repetidas ocasións nos últimos 10 anos o BNG ten presentado mocións similares. Nos chamamos ya a famosa moción de urbanismo do BNG porque recordo o compañeiro Matías paseando pola vila de Silleda tomando nota de todos os problemas que había nas beirarrúas de Silleda, de todos os rebaixes que faltaban por facer. Esa documentación existe desde hai moitos anos, está entregada, o traballo está feito, está analizado cales son as problemáticas da vila de Silleda desde hai moitos anos. Imagino que os compromisos daquela estarían adquiridos. O que creo é que non se fixo moito. Falábamos antes na mellora da seguridade da Estrada Nacional 525 pasou pola vila de Silleda, pois que alá no barrio do Campo, na saída de Silleda hacia Lalín, hai beirarrúas que teñen máis de 15 centímetros de altura. É que non falamos de ter unha discapacidade ou non, falamos de que a calquera persona é complicado a veces andar por determinadas beirarrúas de Silleda que están feitas noutros tempos e con outros criterios. Por tanto, creemos que debería ser unha prioridade. Parece que non foi nos últimos 17 anos, estamos de acordo. Bueno, a mí me sorprende moito que un grupo político como o Partido Popular, que estivo tajantemente en contra da execución da Rúa Progreso, que é unha plataforma única, dun grupo político como o Partido Popular, que neste momento acaba de votar en contra da inclusión no debate da aprobación dun proxecto como é o EPU 2030, que é unha plataforma única, e veña agora a decirnos que hai problemas nas aceras. Témolo moi claro que seguimos tendo problemas nas aceras, temos moi claro, ademais, que a colaboración con Bogami é fluida, tan fluida é que outro día estiven eu ali con eles e mañán voltan aquí ao Concello de Silleda para conocer as súas demandas, indicarse que non é certo que non se fixera nada en materia de accesibilidade en este pobo desde que estaba Matías, porque recórdolle, pode tamén darse un paseo vostede por aí, que os cruces non estaban a nivel antes e ahora están todos a nivel en plataforma única, os lomos de burro en aceras non existían e ahora existen, hai puntos de accesibilidade puntuais que están resoltos, é dicir, temos moito avanzado nestes últimos anos e así o reconoce tamén Cogami. Evidentemente faltan por facer, porque a pretensión nosa é facer o que nos manda o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que é un plan que nos diron os veciños e veciñas de Silleda, que é convertir en este concello, facer que este concello teña unha mobilidade amable, segura e accesible. E iso que estamos facendo gracias ás obras e inversións que se están desenvolvendo cos fondos europeos e cos fondos de outras administracións, como, por exemplo, ahora mismo a plataforma única en todo o centro da Bandeira ou as sendas peonís que se están construindo en Toiriz. Por lo tanto, vamos a votar a favor porque nós tamén creemos nunha Silleda accesible. De feito, anuncios xa que vamos a poñer en marcha de mão de Cogami novas medidas de accesibilidade que van máis alá de rebaixar as aceras. En breve terán vostedes información cumprida sobre o mesmo. E dicir tamén que esa política de accesibilidade se está empezando a desenvolver tamén no rural. A semana pasada, ou fai 15 días, non sei exactamente, aproveitando que íbamos a ter eleccións no centro de Escuadro e sempre había moitas dificultades de accesibilidade para os veciños e as veciñas que non daban subido ese escalón tan grande que teño o centro, teñen xa unhas rampas para poder subir e continuaremos traballando en esa liña de mellora dos centros sociais para garantir a accesibilidade deste concello. Votaremos a favor igualmente porque creemos que isto é un traballo de todos e de todas nós. Recomendamos a todos vostedes que se teñen algunha incidencia en este sentido se poden dirigir a nós como concelleiros e concelleiras directamente aquí para que lle poñamos aviso inmediato, como fixeron os concelleiros do BNG, cas aceras que están na parte de abaixo onde estaba o antigo restaurante Don Gonzalo. Houve antes unha cousa que se me esqueceu decir en relación ás carretera nacional e que tamén ten que ver ca accesibilidade e que parece que nunca se fixo nada. Decía antes o voceiro do Partido Popular que nunca tiveramos en conta a accesibilidade en esa estrada. Parece que nunca fixemos nada nos pasos de cebra da entrada do camiño e da entrada do outro restaurante, das dúas entradas, e aí recordolles que o Ministerio de Fomento instalou fai uns anos unhas luces
intermitentes para advertir da presencia de peóns. Se iluminou máis esa zona, faremos máis agora, pero xa traballo se fixo sobre eso en os últimos anos. Alguna cuestión máis que decir? Nuevamente para alusións. Empezou usted a súa intervención dicindo que estábamos votando en contra da reforma da rúa que rodea o colexio e tal. Volvemos a insistir outra vez no mismo, o sea, non lle minto aos veciños, non estamos votando en contra desa reforma, sino do que estamos votando é en contra da súa inclusión ao senor do día, porque non tivemos tempo para velo. E en relación tamén ca Rúa Progreso, o que se votou non foi en contra desa rúa, sino que o que se lle pideu en reiteradas ocasións ao anterior goberno municipal foi que tuvera en conta os veciños, que lle explicara aos veciños o que iba a facer e despois o que denunciamos foi todas as incidencias que houbo en relación con esa rúa. Eso foi o que fixemos, non foi votar en contra. Simplemente pedímoslle que tiña que falar cos comerciantes e que tiña que falar cos veciños para poder facer ou para consensuar que se iba a facer nesa rúa. Eu me reitero no dito, hai un plan de mobilidade urbana que nos obliga a toda a corporación porque foi redactado polos veciños e veciñas deste concello, no que nos pedían que se fixeran obras, entre elas a Rúa Progreso, toda a zona de afección da POM 2030, a zona do centro de saúde e demais, que están todas feitas ahora mismo, que nos obligan como concelleiros tamén o Camiño Escolar Seguro, que estaba incluído en ese plan de mobilidade sostible e temos que poñelos en marcha. Por lo tanto, non é isto unha cuestión de que se poda cuestionar unha obra como a Rúa Progreso cando foi un mandato de todos os e as cidadáns deste concello. Vamos a votar logo pola moción. A segunda intervención. Simplemente, eu creo que aquí non se está falando de facer grandes obras, que é outro debate, podemos falar da Rúa Progreso e de outras obras. O que estamos falando é de prioridades. Estamos falando de que o Concello nos últimos 17 anos pudo poñer a peóns a traballar, porque é un problema que existe evidente desde fai moitos anos, a mellorar todos os cruces que hai en Silleda, todas as alturas, que non son, o sea, é un traballo de poñerse, tedes un calendario, tedes unha cuadrilla de peóns traballando, debe ser a prioridade, porque como pode ser que haxa aínda beira rúas que non teñen ningún tipo de rebaixe, non ten nada feito, xa non digo os rebaixes que están mal feitos, que os hai e moitos, falo das que non teñen nada, eso debería ser a prioridade. O mellor, claro, non levamos tantos anos aquí na corporación como levamos nos, pero eu recordo todavía cando os cruces todos desta calle, os cruces todos da calle Cartagena, a Plaza Benito Rivas, un montón de espacios máis, non tiñan ningún tipo de accesibilidade e ahora mesmo teñen plataformas únicas. O modelo do futuro é a plataforma única, é o modelo que temos que tender. Facer rampas de baixada e tratar os veciños e as veciñas de segunda, porque o que temos que conseguir entre todos dar cumplimentos en plan de mobilidade para facer o mandato de facer unha Silleda accesible na súa totalidade. E iso é o que queremos construir. Evidentemente, son obras grandes que temos que facer e seguiremos traballando para que eses rebaixes pequenos que teñan estean ben e sean os menos posibles. Creo que estamos todos de acordo. Podemos debatir durante unha hora sobre isto, pero creo que todas as forzas políticas coincidimos en que a mobilidade deste Concello ten que ser amable, segura e accesible, e sobre todo para os peóns. Por lo tanto, votos a favor da proposta? Sí, bueno, por renota. Bueno, pois o que estamos dicindo é esa sensibilidade, como decía antes. Unha cousa son as obras grandes e outra cousa é como estamos vendo diante do Colexio María Inmaculada que se repintan o paso de peóns e susto se deixa sin pintar a zona onde está o rebaixe da acera. É dicir, o que estamos dicindo é que está moi ben facer grandes obras, pero que o que nos faltan é esa adecuación que a que estamos pedindo, porque hai obras que van a tardar moitos anos en facerse e, polo tanto, é o que temos que adaptar. Esa sensibilidade a que nos estamos encontrando a través do Concello, que por moito que diga 50.000 historias, isto que se acaba de pintar fai unha semana é o máis claro exemplo de que non se está tendo en conta estas circunstancias. E se non, pode ir en frente do Colexio María Inmaculada, en frente á cafetería Cupedia, e verá como se borrou parte do paso de peóns e borrouse susto o paso de peóns en donde está o rebaixe para que poda pasar. Por certo, o rebaixe de peóns que non ten a súa correspondencia na outra acera, co cual, pois, olhe, polo menos poderían facer algo para que haya esa correspondencia na outra acera e pintar o paso de peóns susto en donde está o rebaixe da acera e non, pois, andar como pato sin cabeza, como estamos vendo en esta cuestión.
Ben, Simplemente engadir que somos está fechando o turno voceiro do Partido Popular. Eu creo que No, por alusións, que nos somos concelleiros desde hai pouco, pero levamos 33 anos vivindo no Concello. Bueno, menos, porque menos 7 anos, é verdad. Pero o que falamos é de, estamos todos de acordo, efectivamente, falamos de pequenas cousas. Os cidadáns gustan as grandes obras, pero os cidadáns gustalle que diante do Cupedia, efectivamente, porque é que o menciona todo o mundo, non haxa un dos lados do paso de peóns que estea sin rebaixar. Eso é mandar unha cuadrilla e facelo. E como eses, outros tantos. Estamos falando desas pequenas cousas, por tanto, póñanse a traballar, poñan as cuadrillas a traballar para ese tipo de cousas. Por alusións, lo de póñanse a traballar, a verdade é que sobra, porque en este Concello os traballadores municipales son traballadores exemplares que utilizan todo o seu período laboral para atender as demandas que lle facemos como goberno e que nos transmite a ciudadanía. Por lo tanto, creo que ese póñanse a traballar, creo que sobra por respeto aos traballadores deste Concello. Votos a... creo que xa non cae máis de debate. Vamos a votar. Votos a favor da moción? Perfecto. Toda a corporación vota a favor desta moción. Seguinte moción. Bueno, a seguinte moción a proposta que facemos para asumir o mantemento integral dos campos de fútbol de herba natural do noso Concello. A actividade cultural e deportiva do noso Concello desenrolase fundamentalmente a través do traballo de actividades das novas asociacións e clubes deportivos, o cal supón un enorme esforzo para estes colectivos e os membros que os integran. O esforzo que se fai dentro dos clubes deportivos do noso Concello é moi importante, sen embargo, os recursos tanto humanos como económicos dos que dispoñen son escasos, o que moitas veces pon en risco a continuidade dos mesmos e con elo as actividades que levan a cabo. Esta situación vese agravada no caso de clubes deportivos que teñen que soportar o mantemento das instalacións que precisan de cuidados moi exixentes e costosos, como é o caso dos campos de fútbol de herba natural, que no noso Concello se atopan nas parroquias de Laro e de Lamela. Son moitas as ocasións nas que dende estes clubs se nos dá traslado da dificultade que teñen para poder abordar o mantemento que precisan estas instalacións, tanto no día a día, para telos en perfecto estado para poder utilizar os terreos de xogo, como nas épocas nos que se para a actividade deportiva e nas que se aproveita para levar a cabo os traballos de mantemento, abonado e resembrado dos terreos de xogo que, algunhas veces se reciben o apoio do Concello e incluso da Deputación, pero que son totalmente insuficientes. Esta situación, entre outras, provocaron que nas pasadas datas a directiva do Clube de Fútbol de Laro presentase a súa dimisión sin que ata o de agora se haxa materializado un relevo que poida garantir a continuidade do clube. Isto suporía, de feito, que se deixase sen uso unha das instalacións nas que nos pasados anos se investiron a través das achegas da Xunta de Galicia unha cantidade importante de diñeiro, neste caso, só no cambio de luminarias creo que foron máis de 40.000 euros, pero houve tamén outras destinadas como a mellora da eficiencia enerxética para a auga quente e neste caso tamén fixose un acondicionamento dos vestiarios e o Concello dispón deses medios materiais humanos para poder acometer estes traballos, sobre todo se temos en conta que dentro do goberno municipal se procedeu na anterior legislatura a privatizar boa parte dos traballos de sardinería que se viñan realizando polos traballadores municipales. Por iso, dentro do grupo do Partido Popular de Silleda, consideramos que esta situación non é razonable, polo que do Concello debe procurarse a maior cooperación posible para intentar que estas actividades se sigan levando a cabo nas nosas vilas e parroquias, xa que esta non é só unha aposta polo deporte, senón tamén por seguir dinamizando a vida destas parroquias que encontran nesas actividades un importante medio tanto de relación social como económico. Por todo iso, proponemos o seguinte acordo, que se asuma dentro do Concello os traballos de mantemento dos campos de fútbol de herba natural do noso Concello dende a vindeira tempada, tanto na sega de herba como no cuidado integral dos terreos de xogo dos campos de Agronovo en Laro e Muladedos en Lamela. Vamos a... Votamos a inclusión no orden do día desta moción presentada sen pasar por comisión informativa nin estar incluída no orden do día. Votas a favor? Alguna cuestión por parte do Bloque Nacionalista? Queremos aclarar que que vos poñades a traballar non nos referíamos aos traballadores deste Concello, referíamosvos ao equipo do Goberno. É moi fácil cambiar así as palabras, porque, eso queda un pouquiño... Estamos no turno de debate da moción sobre o BNG, podías limitarte a él. Antes de quitei tamén o turno de palabra ao PP, creo que é xusto que te faga o mismo contigo. Estamos no punto de debate da moción do BNG, o do Partido Popular, perdón, é que me confundo xa entre os grupos políticos, cada con...
Vale, xa me centro, parece ser que os únicos que nos temos que centrar aquí somos nós, tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois nós con respecto a esta moción, o único que consideramos é que nos parece que estas actividades son moi importantes para este Concello, entón todo o que se poida colaborar desde o Concello para que se leven a cabo, para que non se abandonen, sobre todo estes dous campos que o portavoz do Partido Popular falaba, tanto o campo de fútbol de Lamela como de Laro. Ao final non estamos falando de núcleos máis urbanos, senón que estamos falando de núcleos rurales e pareceme que fan unha gran aportación para estes espazos. Moi ben, ten a palabra a voceira do Partido Socialista, Concelleira de Deportes. Bueno, boa tarde a todas e a todos. A mí me van a perdonar, non sei se lle pasa a outros compañeiros, pero entre que estou moi acatarrada e non escoitei moitas das cousas que dixeches, pero sí que me pareceu escoitar que falabas de que a situación dos clubs de que non dan mantido provocou cousas como que a directiva do Laro dimita. Eu me parece que ligar unha cousa con outra non é correcta, vale? Ata onde eu sei, ahora mismo o Laro, de momento a directiva non se fixo. Eu como concelleira de Deportes falei con eles e o problema é a falta de relevo, non o mantemento do campo. Eu creo que ninguén pode cuestionar o apoio deste Concello e deste Goberno municipal aos clubs deportivos a día de hoxe. Tanto o campo de fútbol de Lamela como o campo de fútbol de Laro, que estaban en terra no seu día, se puxeron con herba natural co Goberno socialista aquí en Silleda. Un goberno que todos os anos lle dá unha subvención, o gallá pudera ser máis a subvención que levan esos clubes, porque sabemos do esforzo que fan as directivas por manter eses campos. Pero como vostede ben dixo, tamén se fixeron nos últimos anos actuacións que foron moi destacadas, como a renovación do alumeado, que se cansaron de pedir, e por fin temos os 4 campos de fútbol de Silleda. Non só temos 2, temos 4 campos de fútbol, 2 en herba sintética e 2 en herba natural, con luces LED que xa quixeran ter outros moitos instalacións de outros concellos. O que está pedindo vostede, que tamén me pareceu escoitar, é que o Concello asuma o mantemento desos campos. Entendo que se refire ao terreo de xogo. Ese terreo de xogo, como tamén creo que dixo, pois está a manter tamén en colaboración coa Deputación e o Concello, que aportamos area cada vez que veñen a escarificar. Se non me falla a memoria, hai 15 días estiveron os equipos no campo de fútbol de Lamela e próximamente van a ir a Laro. Sempre nos avisan para que poidamos nos coordinar aquí o envío de area, e este ano tamén se vai a resembrar, polo tanto, eu entendo que esa colaboración está feita. Decía tamén vostede que agora que se privatizou parte do servicio de xardinería, home, eu quero recordar que en Silleda outra cousa non teremos, pero áreas e lugares públicos para manter, a parte de campos de fútbol, temos un montón. E eu creo que este tipo de propostas non poden chegar aquí a un pleno e facer unha moción in voce, senón que son algo que nos afecta como administración local titular deses terreos, e que o que teríamos que facer é ao mellor sentarnos e falalo entre todos. Xa digo, non me parece demasiado acaída esta moción. E nos gustaría, polo menos eu xa digo, hoxe estou acatarrada, non oigo ben, pero escoitei cousas que cando menos me chirriaron nos oídos. Sí, vamos a ver, en relación ca colaboración, tanto a Diputación como o Concello dicen que eran algo dos traballos que se levaban a cabo, sobre todo tal, pero xa o dicen cando fixen a exposición desta moción, algo que si é así. Tamén é certo que, por exemplo, no campo de Laro a area estuvo neste último ano pasado ali tirada e ao final escorrentou toda pola carretera e foi para baixo. E cando estaban falando usted que non é o motivo o mantemento, sino a falta de relevo, é que precisamente moitas veces costa ter relevo nesas xuntas directivas, porque a xunta directiva non é unha xunta directiva que este ali simplemente os días do partido, sino que a xunta directiva son as que levan o meirán de peso de todos estes traballos, non? Entón, moitas veces, ese cansancio, sobre todo cando se piden cousas e somos coñecedores de que se trasladaron en multitud de ocasións a solicitud por parte dos clubes de máis colaboración ao Concello, colaboración que non se foi producindo nesa intensidade, pois o certo que ao final chega un momento no que as distintas directivas se acaban cansando e acaban presentando a súa dimisión.
Por lo tanto, claro que directamente non é por unha cuestión do mantemento, pero sí esa falta de relevo prodúcese porque non hai xa nadie que se queira poñer ao frente. No caso do Laro, decíamos que esta era unha das circunstancias, non a única, porque tamén hai determinadas circunstancias deportivas que afectan a este clube e que motivan tamén esa dificultade no relevo da xunta directiva e como decimos, o que non ten moito sentido é que durante os pasados anos se gastaran con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia moitísimos cartos en renovar esas torretas, que se adecentaran os vestuarios, que se puseran unhas placas solares para auga quente cunha subvención do INEGA, que se fixeran moitísimas inversións e que ahora mismo, pois, por unha cuestión que lle pode facilitar ese relevo nesas directivas, que deixemos caer esa instalación e que deixamos que se perde e que se deixe sin uso. Por lo tanto, nós entendemos que unha vez que se fixo esa privatización do servicio de sardinería é viable que se poda acometer pois eses pequenos traballos de sardinería que fan falta para poder facer ese mantemento que lle costa moito aos membros das directivas, porque ao final sabemos que son 2 ou 3 persoas as que soportan a maior carga de traballo. Entendemos que eso podría axudarlles e polo menos darlle un pouco de ánimo a estas directivas para seguir traballando e ver o compromiso por parte do Concello, porque moitas veces hai cousas pequenas. Nas cousas grandes que se consiguen subvencións sabemos que eso, pois, ao final faise, pero hai cousas pequenas, pois, como poden ser pequenas peticións de algún dos clubes que se estuvo retrasando e que se vai adiando no tempo, non? Por lo tanto, o que pedimos pois, é que, desta maneira, ese xesto con eses medios do Concello que entendemos que é perfectamente asumible e aparte, como decíamos, na última liquidación vimos como nesas axudas a clubs quedou sin repartir pois aproximadamente 20.000 euros, polo menos o que arrosaba a liquidación de conta, pois que realmente entendemos que hai recursos e é perfectamente asumible polo Concello levar a cabo eses traballos para descargar esas directivas e que poda haber pois un relevo, non? Evidentemente a xente non pode estar todo o día pois no campo facendo os segaos, facendo repintaos, facendo das cousas. Bueno, pois, eu creo que se botamos unha mau, polo menos é unha maneira de intentar conseguir que ese relevo, de intentar que non se quede en desuso unha instalación na que se invertiron moitos cartos nos últimos anos e, polo tanto, entendemos que podría ser unha boa medida para incentivar ese relevo na xunta directiva e que siga en uso unha instalación na que se han invertido moitos cartos e que sería unha pena que quedara en desuso. Por eso traemos esta moción nesas cuestións. Non dixemos o das luces nos 4 campos porque evidentemente estamos nos referindo aos 2 de herba natural que son os que precisan eses cuidados un pouco máis intensivos ou un pouco máis específicos en relación con terreo de sorgo, non? Nos entendemos que iso que pode descargar a directiva e que pode facilitar pois que haxa relevos e que se manteña esa actividade nas 2 parroquias neste caso. Bueno, eu insisto en que non me parece prudente traer esta moción sin antes falalo. Pero bueno, non se preocupe vostede, claro que agradezcolle que reconozca esa inversión toda que se fixo nos 2 campos de fútbol, nos 4 campos de fútbol, diría eu, tanto nos de herba sintética, donde, por certo, xogan un montón de nenos e nenas, no caso de la Mela e Laro non é así. E non se preocupe vostede que se desaparece a directiva e vai a quedar ese campo sin actividade, pois este Concello, como titular deses campos de fútbol, algo asumirá, pero eu creo que estamos, en primeiro, adiantando acontecementos. E logo falaba tamén vostede de que en numerosas ocasións se nos trasladaron peticións que non se cumpliron. Pois eu desconozco cales son as peticións. A primeira petición que tiven como concelleira de deportes cando cheguei aquí foi poñer as luces en Laro, as luces do campo de fútbol, e recordo perfectamente que ese ano se facían en La Mela e lles dixen: esperade, para o ano podemos volver a pedir a mesma subvención para Laro, aí están as luces. Se pediu arreglar os vestuarios, como vostede dixo, aí se arreglaron os vestuarios. Se pintou todo o campo en colaboración, o Concello pagou a pintura e eles pintaron o campo. Se renovaron as redes da portería, se renovou a bomba do motor. E sí que se fai mantemento, todos os anos tamén se podan todas esas ramas que están do lado dali, e cando fai falta o equipo de xardinería vai a recortar os bordes de fora e de dentro do campo, tanto no campo de fútbol como no campo de La Mela. E se non, pregúntelle vostede as 2 directivas. En todo caso, insisto, creo que este tipo de cuestións hai que tratarlas con máis rigor e máis seriedade, porque son cuestións que afectan directamente a esta administración. Volvo a repetirlle que o equipo de xardinería fai un traballo
intenso temos en todas as parroquias, cando non un, senón dous lugares, ben sexan áreas recreativas, mamoas, castros, sitios públicos que temos que limpiar. Estamos agora mismo con un plan para acometer todo iso, campos das festas, lugares onde van centros sociais, e me parece que facer tamén o traballo do campo de fútbol, eso merece unha valoración e non botalo aquí agora así a todo correr. En todo caso, eu lle pediría que, se ten a ben, que o falemos noutro momento e que deixe a moción sobre a mesa, senón este goberno se vai a ester. Eu podo asegurar que traemos a moción con toda a seriedade e toda a rigurosidade. Eso podo asegurar porque falouse cos clubs e falouse en moitas ocasións e sabemos cales son as necesidades e as demandas que nos plantean normalmente. E é certo que normalmente, aínda que di que nos outros campos xogan moitos nenos e nestes non, precisamente non poden xogar nenos, nin pode haber esa intensidade porque son campos de erva natural. E ao final, o ser campos de erva natural non pode ter a mesma intensidade. Incluso no inverno vemos como pois moitas veces, bueno, en La Mera solucionouse un problema que había de agua con un dos laterais, pero moitas veces incluso non se podía utilizar. Por lo tanto, se non se levan a cabo máis actuacións ou se non hai nenos xogando ali, é precisamente porque o campo non o permite, porque xa cos entrenamentos e cos partidos pois van moi sobrecargados, non? Como decimos, faise con toda a rigurosidade, con toda a seriedade, despois de haber escoitado as peticións dos distintos clubs, de saber cales son as súas necesidades daquelas cuestións que os sobrecargan de traballo e que lle xeneran un problema, e, por lo tanto, nos traémola, como decimos, sendo perfectamente conscientes do que estamos pedindo, sendo perfectamente conscientes de que é perfectamente viable e, ao final, estamos, como sempre, é certo que se fan cuestións con cargo a subvencións de outras administracións, pero moitas veces os detalles pequenos que dos clubs pídenos unha e outra vez reiteradamente e que se prometen dende o goberno e se retrasa, pois son moitas veces estas cuestións as que xeneran ese enfado ou as que xeneran ese hartazgo nesas directivas e ese cansancio que fai que moitas veces chegado ao final de tempada, despois dunha tempada a mellor un pouco complicada, se decida deixar a directiva. A cuestión é que se deixamos que se vai esta directiva, que non haxa un relevo, o Concello asumirá o mantemento dese campo, pero non é o que nos interesa que se vai ao mantemento dese campo, o que nos interesa é que haxa actividade. E todos sabemos o que costa volver a retomar unha actividade, como pode ser un clube de fútbol ou como pode ser de calquera outra asociación, cando se perde esa actividade. Despois, non é empezar de cero, sino que moitas veces empezas con moitos máis problemas, polo que nós o que pedimos e a efectos de que se poda planificar a próxima temporada, que se poda intentar incentivar esa búsqueda de relevo nesa directiva de Laro, que é a que está tendo os problemas, pero que sabemos que se non se fai, pois acabarán sendo problemas que se contagien noutras directivas. O que sí pedimos é que esta medida, que se usted di que van a recortar o campo por fora, que van a recortar por dentro, pois realmente tampouco habrá ningún problema en que fan a sega dese campo, non? Ao final non estamos pedindo nada descabellado, non é nada que non sea asumible polo Concello e, polo tanto, nos reiteramos que vamos a manter a nosa moción, solicitamos que se faga, que se asuman estes traballos polo Concello e igual que antes, pois esas brigadas facían o traballo no Concello, ahora mesmo a maior parte desas áreas pasaron a ser coidadas por unha empresa externa. Entendemos que se fai esa redistribución do traballo e se fai esa organización do traballo é perfectamente asumible polos propios operarios municipais. Moitas gracias, Mónica, por toda a explicación que deixes das inversións que se teñen feito neses campos, pero eu recordo unha cousa maior, se me permites, e é que cando se construíron eses campos eu era alcaldesa neste concello. E foi unha Diputación de Pontevedra a pedirelle ao señor Louzán que nos dira cartos para construílos. E nos dixo que non. E o que fixemos foi facelo con recursos propios e con un convenio e compromiso con sociedades deportivas, tanto de Laro e de Lamela, de mantemento deses campos. Por lo tanto, existe un compromiso das propias sociedades deportivas de facelo. Evidentemente, agora non poden vir vostedes a culparnos a nós de que se desfaga o Lamela porque non hai mantemento. Creo que é importante tamén destacalo, porque era un compromiso que tiñan adquirido
tanto a Sociedade Deportiva de Laro como a Sociedade Deportiva de Lamela. Rematado o debate, vamos a proceder a votación. Simple unha puntualización. A directiva, non, que acaba de decir, non é o Lamela, é o Laro. É que teño turno de cierre das mocións. Se despois do meu turno de cierre temos que intervir outros portavoces, perdemos todo o turno. Creo que xa chega. Vamos a votar a favor de... Vamos a votar por esta moción. Votos a favor? Votos en abstencións? Queda votada a favor polos grupos, conjuntamente de novo, polos grupos Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego, e ca abstención do Partido Socialista no Goberno. Turno de rogos e preguntas. O primeiro rogo é que se nos responda a preguntas que fixemos no pleno de xaneiro e que siguen todavía sin respostar. Volvimos a recordar no mes de marzo e siguen ustedes sin respostar a esas preguntas, co cual o primeiro rogo é que se resposten as preguntas que facemos neste pleno e senón que as teñan por reiteradas outra vez e que se lle dé pois esa resposta o antes posible. Despois, varias cuestións. Mire, o tema do alumeado en Bandeira. Xa o solicitamos dúas veces a través dos medios de comunicación, pero volvemos a solicitar aquí no pleno, creo que tamén solicitamos no pleno. Hai un edificio na Bandeira e un calello que siguen estando totalmente a oscuras por mor das obras que se están levando a cabo, nos que non se puso iluminación artificial e no que estamos tendo queixas continuamente dos veciños e están pedindo que se poña iluminación artificial porque levan 3 ou 4 meses nesta situación e non é razonable, non? Por lo tanto, rogamos novamente que se poña esa iluminación artificial para que os veciños non teñan que sufrir consecuencias negativas máis alá do que esa supón en si a obra, non? Tamén en relación con esta obra recibíamos as queixas, non sei se os estuveron por ali os operarios de aguas porque tiñan problemas de retorno de fecales hacia os baños, concretamente nun bar e nalgúnha outra instalación. Estamos preocupando tamén moito porque nas últimas semanas empezaron a aparecer ratas dun tamaño bastante considerable, por lo tanto que se tomen as medidas oportunas para facer eses traballos de ratización e de control desa plaga, porque sobre todo no tempo no que estamos é bastante complicado. Por outra banda tamén en relación cas luces da Bandeira tamén recibimos queixas de varios veciños porque é certo que na dirección Santiago Orense dende a farmacia hasta o que era o edificio de Cavada, casi hasta o final da rúa, non hai ninguna soa farola. Entonces é unha petición, un rogo que facemos que se faga o posible para dotar de iluminación pública ese treito de rúa porque realmente está nunha situación de penumbra que non é a máis asitada. Por lo tanto, que se mire a posibilidad de ampliar o alumeado público por ese lado da rúa, porque a verdad que non ten ningún sentido que non teña agora mismo esa iluminación. Despois, gustaríanos tamén que se nos explicara cal é o destino que se vai a dar ás farolas de fundición que foron retirados na rúa da estación e todos neses aledaños que estaban instaladas anteriormente e que eran unhas farolas de fundición que entendemos que poden ser reutilizadas, por tanto que se nos diga que se ten pensado facer con relación a esas facturas e a esas farolas. Gustaríanos tamén que se nos explicase cal foi o problema que houve en relación cunha alcantarilla que hai prácticamente enfrente ao bar Pucarai e ao bar Sumicóns e ao bar Sumicóns e a empresa Sumicóns, porque vimos que aos poucos días de devolver o aval tuveron que estar operarios municipais realizando actuacións no entorno desa alcantarilla. Por lo tanto, queremos saber que o que pasou, se era un defecto de ejecución ou foi algunha outra cuestión e se asumeu polo parte do Concello, porque se asumeu por parte do Concello se había un problema con esta cuestión.
Preocupanos tamén o tema da limpeza dos colexios de Xiea. Estamos tendo bastantes queixas porque, bueno, pois, nos está levando da maneira máis adecuada nos últimos meses a limpeza dos colexios e, polo tanto, pois, pedimos que se reforce para ter unha mellor situación. O tema do paso de peóns do Cupelia, ainda que xa se comentou na anterior moción, sí que lle pediría pois, que se revisara e que se levara a cabo un repintado e que se faga na zona na que está o rebaixe da acera e bueno, entendemos que dentro das obras que se están prevendo facer, pois que habrá unha correspondencia dese rebaixe no lado contrario da acera. Outra cuestión tamén, bueno, a temperatura do edificio, non? Aquí realmente estuve pola mañán e isto é insoportable. O que lle pedimos é que, bueno, supoño que o presuposto deste Concello pois non dou para instalar aire acondicionado. Hai instalacións nas que é moi incómodo estar a partir de algunha hora e o que si pedimos é pois, que se tome algunha medida para paliar esa situación que quedou olvidada e que realmente pois, é moi necesaria, non só para os traballadores, sino tamén para a xente que ven a este Concello. E despois a última pois é un robo, non? Un robo, unha demanda, poñei usted o nombre que queira. O outro día estivemos visitando os baños do pabellón de bandeira, os baños que se acaban de facer recentemente, unhos baños nos que se gastou preto de 100.000 euros cunha subvención do Agader, se non recordo mal, e que foron recepcionados no mes de xaneiro por este Concello, non? A verdad, bueno, a empresa que a levou a cabo pois é unha empresa que xa todos conocemos, na que pois non sabemos que pasa, porque ao final isto sempre pois estamos vendo problemas continuamente. E a verdad é que é realmente escandaloso o que pasou no caso desta instalación. Eu tragolle fotos aquí para que vexa se realmente isto é maneira de rematar unha obra. Isto é a parte de arriba dos vestuarios. Estos son os remates que se fai pola empresa Construcciones Miguel Sestoso. Isto e o que pasa a directora de obra. Pero non só eso, é que os perfiles das portas, a única fixación que teñen é unha cinta de doble cara. E están xa totalmente despegados. Estamos falando que foi recepcionada a finales de xaneiro. Aquí, se quere, ten outra foto na que se ve mellor. Unha cinta de doble cara. Nos, dende o Partido Popular, o que nos preguntamos é que pasa continuamente neste Concello cas obras? Que pasa continuamente que a xente que vai a facer ou que fai a dirección de obra e que se fai a foto ali no periódico, sale no periódico, co da empresa, a concelleira, sale a técnica. Oiga, é que isto foi outro día a simple vista, Isto é unha auténtica tomadura de pelo. É unha tomadura de pelo. Estamos no turno de rogos, limítase a facer o rogo e xa estamos, non, pero limítase a facer o rogo porque ten que facer o rogo, non temos que facer aquí un debate porque senón non vamos a este pleno nunca máis. Eu creo que vostede sabe perfectamente que os turnos de rogos e preguntas son para facer rogos e preguntas, non para facer intervencións, como neste caso. Eu xa sei que a usted só lle gusta debatir e só lle... Ui, que non nos gusta non xa debatir en este pleno, precisamente non é o momento mellor para decilo. Sí, sí, nós estamos dispostos a debatir, pero como se dixen antes, cando teñamos toda a información, non con esta situación. Entón, o que lle rogamos é que se requira inmediatamente a empresa, que se requira inmediatamente a directora de obra, que explique como a unha directora de obra se lle pode pasar isto. Curiosamente, o tándem que fixo o sendeiro do Deza, con todos os problemas que tuvo esa obra. Curiosamente, siguen mirando para arriba. Eu creo que no turno de rogos e preguntas non é sitio para facer juicios de valor sobre unha persona. Limítese vostede a presentar o rogo como ten que facer. Eu creo que xa nos quedou a todos claro moi ben. Os juicios de valor sobre personas particulares deste Concello deberíamos deixalos por un ámbito privado. Mire, isto non son juicios de valor, isto son as imágenes. Isto que pasa, o que fan cas obras, o que non... Volvolle a repetir, non faga xuicios de valor sobre unha persona, limítese vostede a facer o rogo que é o que ten que facer en este turno, senón voulle retirar o turno de palabra. Voulle retirar o turno de palabra porque ten vostede que limitarse a facer o rogo.
Nada máis. Eu comprendo que usted queira que non se fale desto, pero mire, é que isto non é un xuicio de valor. Aquí ten as imágenes. Isto non é un xuicio de valor. Aquí vemos como está isto. E como isto pasou os controles desa dirección de obra, igual que outra obra. Entón, o que lle pedimos é que se requira a esas empresas, que se requira a esa directora de obra, que se tomen as medidas oportunas para solucionar estas incidencias canto antes e, sobre todo, que como vemos, que por certa afinidade a esta empresa se lle dan continuamente contratos a dedo, nos últimos 2 meses pagáronselle máis de 20.000 euros en obras dadas a dedo, pois que, oiga, vendo a calidad na execución das obras, que non se teña... Reiterolle por terceira vez que se limite a facer un rogo, que é o que ten que facer un rogo é un rogo ao goberno, non é unha intervención como se fora isto unha moción. Hai turnos para mocións, turnos para rogos, turnos para preguntas. Por favor, limítese a facer o seu papel de concelleiro, que é facer un rogo en este pleno. De verdade, eu creo que xa os coitamos 2 veces que quere rogar. Por lo tanto, queda moi claro, nos róganos que falemos coa directora de obra, ca empresa, que poñamos solución a este tema. Temos recollido o rogo. Xa está, pasa o seguinte se ten. O seguinte rogo vai a colación deste. E como estaba dicindo, como a esta empresa se lle dan sempre os contratos así a dedo, e estou lle dando dato, que solo nos 2 últimos meses pagouselle máis de 20.000 euros en obras, pois que, oiga, que se tome en consideración como executa esta persona as obras, como ya intenta colar o Concello e que se tomen as medidas oportunas para que isto non siga pasando, para que non se siga contratando con empresas que non son capaces de facer o traballo como teñen que facer e que hai moitas máis empresas no noso Concello para que se lle dé a oportunidade. Eu sei que a usted a isto xa se lle quitou a risa e agora doe a cabeza. Volvo a reiterar, retiro a palabra porque non está facendo un rogo, está aquí cuestionando, facendo juicios de valor sobre personas que non están aquí presentes. Ten un turno o Bloque Nacionalista Galego. Ben, queríamos comezar facendo unha pregunta. Os veciños de Saídres dixéronnos que había unha petición que fixeron ao goberno para a colocación dun lombo na estrada que vai cara a Carboeiro para que se reduzca a velocidade no cruce da taberna, e a nosa pregunta é se esa petición, se vai levar a cabo e de cando sería eso. En segundo lugar, queremos falar das queixas que recibimos pola falta de iluminación ao final da Rúa do Outeiro. Sabemos que a empresa xa está encargada, está cambiando a iluminación, as farolas na Rúa da Estación, entonces entendemos que tamén vai pasar pola Rúa do Outeiro, e de ser así, pois se vai cambiar algo, se está contemplado algún cambio no número de farolas, se van poñer máis, se van poñer as mismas, e tamén queremos saber que é o que se vai facer cas farolas vellas que son retiradas tanto da Rúa da Estación como prevemos que se vai facer da Rúa do Outeiro. E despois quería volver a insistir nun tema que xa pedimos o 27 de xullo do ano pasado. Na parroquia de Ponte fixamos a petición que por favor se lle comunicara a empresa General de Hormigones, que está na canteira ali en Rosende, no lugar de Rosende, para que se lle indicara que os camións teñen que acceder a ela a través do polígono e non a través dos viais de Rosende. Díxonos que se lle comunicara ao mesmo tempo que se puñeran señalización. A señalización é escasa, sobre todo moitos entran pola carretera que ven de Vila de Cruces polo campo da Festa. Que pasa? Que son camións de moi gran tonelaxe que en moitos casos non dan nin feitos xiros nas curvas, e que claro, por aí pasea moita xente, hai incluso carriños de bebé, pasan a unha velocidade moi grande e que é bastante perigoso. E ao mesmo tempo queremos incidir tamén no feito de que ali pasa o río da Mera. O río da Mera hai unha pequena ponte, esa ponte está a piques de caer. Entón eu pregúntome que a que estamos esperando, a que caia, a que os veciños non poidan ir ás súas fincas e que despois o goberno teña que facerse cargo dese custo. Non sei se despois vai pasar á empresa porque pasen os camións por aí, porque ao mesmo tempo tamén están estropeando todas as carreteras. E recordo que en Ponte as poucas carreteras que hai asfaltadas, a última asfaltouse nunhas eleccións xerais, nas eleccións municipais do ano pasado. Entón digo eu, temos que esperar o 2027 para que se volvan a asfaltar as carreteras ali, que están estropeando vehículos de gran tonelaxe que non deben pasar porque a carretera non soporta esa tonelaxe.
Sí, e despois seguimos ca Rúa Morón, falamos ali de seguridade, somos conscientes que un grupo de veciños presentou un escrito en xaneiro do ano 2023, como sabedes na praza que hai ali na Rúa Morón, xogan moitos nenos, pasan moitos coches a gran velocidade, úseno como unha especie de circunvalación, agora que os coches que entran desde Bandeira dan a volta ao colexio de Silleda por aí e pasan a gran velocidade, a verdade. Entonces, un grupo de veciños presentou un escrito pedindo que se puxesen medidas reductoras de velocidade, valado na praza para que os nenos non poidan sair correndo perseguindo un balón. Teñen pensado facer algo nese sentido? Por outra parte, queremos saber que se fixo a respecto da moción que trouxemos aquí fai uns meses en relación a unha moción sobre urbanismo, en particular co valado na rúa Alfonso Trabazo. Houve un compromiso, o sea, esta moción aprobouse por unanimidade e esa moción pedía tomar certas medidas xerais, en particular con ese edificio, ese valado que está invadindo a beira rúa. Entón, que accións efectivas tomou o Goberno para facer cumprir o acordo que tomamos por unanimidade no Pleno? E xa por último, quixéramos reiterar unha pregunta que xa trouxemos varias veces e que enlaza co mantemento dos espazos públicos que se falaba antes. É verdade que temos un gran número, o cal ten que facer ver cales deben ser as prioridades do Goberno. Se temos un gran número de espazos públicos, pois haberá que poñer o foco aí e o mellor non nas grandes obras. E por iso lle preguntamos ao Goberno se ten pensado atender as demandas da veciñanza da parroquia de Castro para arranxar a Carballeira. Temos que recordar que un veciño a título particular hai só unha semana, el mesmo foi rozar a Carballeira ante o estado que presentaba, cando é unha Carballeira de titularidade pública que pertence ao Concello e que os veciños levan reclamando que se arregle o valado exterior, que se arreglen, se escoten os carballos que hai ali e se manteña a Carballeira limpa. É algo tan sinxelo como iso. Ben, recollemos os seus rogos, contestaremos as preguntas por escrito. Vamos a dar, antes de rematar o pleno, me gustaría aproveitar a ocasión para parabenizar o noso veciño Sergio Rodríguez Pena, que se está debutando ca Filarmónica de Galicia, no concerto. A verdade é que contamos con ter dúas mocións fora do día do Partido Popular, ser capaces de chegar a tempo, é imposible poder acompañalo, e, polo tanto, quero parabenizalo de maneira pública. Estamos moi orgullosos de que xente nos achegue a eses niveles de virtuosismo, de tanto como para compoñer unha peza e poder tocala como solista na Filarmónica de Galicia. E remato tamén dicindo que a convocatoria deste pleno, con varios asuntos na orden do día sen estar dictaminado, é absolutamente legal e foi feita cos plazos establecidos pola lei. Volveremos a convocar un pleno novo para debatir en comisión informativa estes dous asuntos, volver a traerlo ao pleno o antes posible. Espero que nesa comisión informativa non suceda o que pasou na última, na que participaron os voceiros do Partido Popular e do BNG e non houve ningún tipo de debate e se limitaron a abstenerse nunha comisión informativa pola que todos os presentes cobrábamos e que durou exactamente un minuto. Moitas gracias e levanta a sesión.